Somos Dani Cabo e Bieito Baliño. E isto é Non vale furar. Moi boas, furiños, que tal? Como estades? Hoxe, día especial, Bieito, porque ti volves de vacacións. Día menos especial para min. Que tal? Pero sí, aquí estamos, non quedaba outra que vir. E aparte, bueno, estamos... Bueno, estou contento de estar aquí porque un día máis temos un entrevistado totalmente top. Ben acompañados, e ademais con público. Primeiro programa de DNVF con verdad, público. Supoño que isto dentro de uns meses será casi como a Resistencia sí, ou algo así, non? Dese ou el hormiguero. Pois nada, sen máis dilación, hoxe temos a un dos mellores futbolistas da segunda ref, sen medo de equivocarme. Sin duda. Unha das revelacións, un chaval novo como é Lucas Antañón. Que tal, Lucas, xogador do Bergantiños? Como estás hoxe? Que tal? Muy bien. Estás muy contento de estar aquí. Estás nervioso? Un pouco. Que va, que va. Pois esto tranquilo porque valo pasar ben, xa verás. Por onde empezamos, Bieito? Polo principio, como sempre. Pois, como sempre, haberá que empezar un poquiño polo principio, non? Por eses inicios como futbolista. Cales son os teus primeiros recordos como futbolista? Onde empezas ti a xogar coa pelota? Pues yo empiezo en Sárdoma, en un equipo de Vigo. No recuerdo que fuera especial ilusión mía. Mis amigos todos se metieron y pues yo fui con ellos. Y luego ya cuando me empezó a gustar, ya fui a un club más, pues, más competitivo, con el Areosa, en el Areosa, con el espectador. Grande Pablo. El espectador, sí, porque hai un solo. Empezamos pouco a pouco. É que nos flipamos. Metí la pata, metí la pata. No, está perfecto. Y allí, pues, muy bien. Hice muchos amigos, pero era también, pues, un paso más que el Sárdoma, pero tampoco era nada del todo profesional. Canteira grande, Areosa, eh. Sí, sí. De aí salen Sí, bons sí. futbolistas. Sí. Estiveches tamén co AUD Comesaña, pode ser? Sí, es que era el Areosa B, es el Comesaña. Ah, claro. mira ti. Por eso andaba aí, claro, que nós víamos que andabas alternando entre un equipo sí. e outro, claro, era un pouco por Sí, eso, non? Claro, Porque había un convenio de... el Comesaña es el B, o sea, por ejemplo, en infantiles, que es cuando llego yo, infantil B Comesaña, infantil A Areosa. Cadetes igual, Mira. juvenil primer año en Comesaña y luego ya me fui al Celta el año del COVID. E como foi esta a chamada do Celta? Sáleste, non? Como Bueno, recordas eso? Sí, es que mi hermano ya jugaba allí, mi hermano desde Benjamines, tiene 4 años menos que yo, pero ya llevaba allí 4 o 5 años, entonces ya había más o menos relación con el club, con la directiva. Andrés, teu irmão, non? Mi hermano, sí. Y nos llamó, estábamos en cuarentena, Alex Otero, que eso ya lo conocíamos de las reuniones de final de año, principio de año con mi hermano, que eso, que había hecho un buen año, que querían, al volver de la cuarentena, que querían verme allí entrenando y qué tal. Y bueno, y salió todo bien y me quedé allí. É que viñas de salirte precisamente co Comesaña, pero tamén xogas un par de partidos co Areosa, Sí. que, bueno, o A, e tamén marcas, vas un pouco sobrado, non? A ver. Bueno, no, eso no, pero sí, con el Comesaña hice buen año, con Gary Pipo eran los entrenadores, dos hermanos, muy buenos, la verdad. Y luego eso, pues me subí a Félix, el que está entrando al Choco. Ajá. Era el entrenador de Juvenil A y subí ahí un par de partidos y sí, marqué 2 goles, uno empujándola Sí, sí. y otro ahí de falta, el 5-0. Félix Rial, bo Sí, futbolista. sí. Seguro Sí. que é bo adestrador. Que recordo tes del como adestrador? Tampoco mucho, pero sí que, o sea, era un poco lo que era como jugador. Sí. Pero más tener la bola, Facía proponer. chilenas. ¿Cómo? Facía chilenas. El entrenador no. Meteu un par de goles. Luisito fixo un, eh. O sea, yo jugué con él en la selección también. Mira ti, de adestrador a xogar con... Claro, sí, Claro. é Sí, verdad. de hecho me entrenó antes y luego jugué con él después. Claro, ostra. Ajá. Muy bueno. Muy Que che gusta máis, de entrenador ou de compañeiro de equipo? Es que de jugador era muy bueno. Sí. Y de entrenador también, pero de jugador Sí. era... O sea, como me gusta a mí un media punta con Foi Calidoso. Sí, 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 mucho, mola mucho. moito. E que che iba a dicir, no, é que no Areosa tan boa canteira que coincides con, bueno, temos apuntado por aquí con futbolistas como Santi de Prado, Iker Arango, con Guille Bueno, que me chamou a atención, que non sabía que Guille Bueno estivera por aí no Areosa. Sí. Joder. Guille y Hugo, los dos. Claro. Esos... Hugo tamén, pero Hugo, bueno, Hugo xogou tamén. contigo. Yo recuerdo algún entreno, pero ya antes de en cadetes, yo creo. E quen é o bo dos Bueno? Muy buenos los dos. Son moi parecidos, non? O sea, físicamente sí, jugando uno era extremo y el otro era lateral ya. Era Hugo extremo y Guille lateral. Y ahora acabaron los dos ahí de laterales. E bueno, ese paso ao Celta que como foi? Que, o sea, chegas ao Celta e quen te adestra? Por curiosidade. El primer año, bueno, primero y todos, me adestra Claudio. Muy bien. Claudio Giráldez. Sí, a mí ya me habían hablado muy bien de él y pues mucho mejor de lo que me hablaron, porque muy bien. Como definirías como entrenador a Claudio? Es que a mí me parece muy bueno en todos los ámbitos. Le tienes mucho respeto, que es algo que creo que hay que tener de un jugador a un entrenador. Luego, tácticamente es una locura. En plan, dice, va, el rival va a hacer esto, esto y esto, te lo enseña en vídeo y acaba pasando. Y te dice, y tú tienes que hacer esto y esto y esto para ganar. Y si lo haces, si no ganas es porque tienes mala suerte, pero muy bien. O por lo menos cuando éramos nosotros los que dominaban, ahora en el Celta, pues dependerá de los rivales también. Y luego también gestiona muy bien el grupo. Tiene a todo el mundo enchufado y eso creo que también es muy importante. Sí, que é unha cousa que se ve, de feito estase vendo no Celta este ano tamén. Sí, sí. Sí, Ao final os xogadores están todos Todos. Es una para locura. xogar. É que tiñades boa xeración, non? Ti formas parte desa xeración porque Sí. eres de 2003 tamén. Non sei, se empezamos a enumerar xogadores, flipamos un pouco. Hay muchos, hay muchos. É que temos aquí apuntado varios, Sí. pero algún, por exemplo, que ahora está no Liverpool. Estefan. No, Estefan. Sí, es un año menos. Menos, Estefan. pero aínda así. Pero estaba con nosotros también. Non pero sei, sí. de todo. Javi Rodríguez, Javi Rodríguez, fixo Fer un partidazo López. outro día, Fer López que está Santi de Prado, que foi contigo pa alí, non? Ou, bueno, estaba tamén, non? No Celta ou non? No, Non, Santi non de Prado no. Fue al Areosa, pasó por el Bouzas, volvió al Ah, amigo. Areosa, pero no, al Celta no vino. Tiñamos apuntado a Santi de Prado. E desta xeración de ouro coa que te xuntaches alí, destacarías así especialmente alguén que che gustara especialmente, que dixeras ti, joder, Es que hay muchos muy buenos, aún Xa, xa. os faltaron por decir É unha pregunta Hugo, jodida, Sotelo, Robert Carril. Damián, Robert Carril, Roy Tato. Roy Tato. Fer López, Fer López Me quedo moi con bo. Roy Tato. Sí, no. O quen son, bueno, decíanos antes fuera de cámaras, os teus maiores colegas desa xeración, Sí, ao final son Roy. Roy, Joel muy muy bien y luego me llevo muy bien con todos, con Damián, que es el único, o sea, Roy y Joel son de un año menos. Damián de mi edad, muy bien también con él, y luego Hugo, Javi, todos muy bien, la verdad. Había algún que dixeses, este tío vai chegar 100% sin ningún tipo de dúbidas a primeira división, ao primeiro equipo? A mí el que más me impresionó el primer año fue Sotelo. Hugo Sotelo. Muy bien. La verdad tenía unas cualidades que veías a pocos, la verdad. Y luego eso, como equipo funcionábamos muy bien, entonces no había uno que dijeses, joder, este fijo. Pero veías que el equipo, jugábamos contra otras canteras de España y éramos mejores o mucho mejores a veces. Entonces pues decías, es que tendrán que llegar bastantes. Y bueno, así está. Así E non recordas así algunha anécdota con daquelas temporadas, así que se poida contar? Había un par de ellos que eran unos cabrones, la verdad. Vamos, vamos. Por qué? Da nomes, da nomes. Ahora son millonarios. No, sí. No, seguro que se ríen si lo escuchan. Damián estaba todo el día vacilando. A ver si tengo que acordarme de alguna. Pois Damián parece así máis Máis calmao, máis Flipas. calmao. Es el que lleva el cotarro allí. Sí, sí. Acordarme de algunas que eran todos así. Era casi todos los días lo mismo. Entonces pues no se me ocurre Pero lo alguna. mínimo, chegaba e se mandaba unha colleja ou Sí, el tío estaba todo el día haciendo coñas, vacilando y eso, yo no lo conocía y parecía así más callado, más serio, pero no, el tío es un vacilón. Pero bo Sotelo, chaval, no, no sí, fondo, joder, ten bo no, fondo. Yo me llevo, no, o sea, fondo y fuera también muy buen chaval, pero Hombre, que dijera, no, é un mal tipo. Hijo puta. No. Nah, pero sí, muy bien. De hecho, me llevo muy bien con él. É que a de anécdota, teredes un montón de anécdotas, imagino, despois, porque ti chegas en segundo ano de xuvenil, non? E despois pasas a ese xuvenil A, outra vez con Claudio, porque Sí, sube el. sube Claudio tamén. E ese ano chegades a, bueno, arrasades na liga, porque xogades contra o, bueno, o Depor de 2003, que tamén era unha barbaridade, pero aínda así gañades, chegades á Copa de Campións contra o Barça. Que recordas desa tempada? Non sei se tiveches algunha lesión ou algo esa tempada. Nada. No, yo la verdad no me lesioné nunca. Y de la temporada muy bien. Mucho viaje, entonces hacíamos mucha piña porque íbamos hasta Cantabria a jugar. Luego, por ejemplo, en Copa del Rey jugamos en Málaga y fue un viaje en 2 días porque los hacíamos en bus. Joder. O Celta Sí, sí. Va tirada. podía poñer aí pa un avión, non? El año pasado ya puso pa los aviones en el B, pero bueno. Y sí, muy bien. Luego eso, al Málaga le ganamos, jugamos contra el Granada aquí y luego fuimos a Las Rozas y jugamos, perdimos contra el Español. Ah, no, contra el Español fue en el Anxo Carro. De Las Rozas fue luego É verdad. la. Estivemos alí, Mou. Sí. Pode ser, pode que sí. Español, Betis, Madrid e Celta. Pero eso, o Celta non o vimos. No, vimos o Madrid Betis. E o Celta xa perdera. <laughs> Bueno. É verdade. Que foi un día Semis, 3-0 contra el Español. Sí. Dura, eh? Joder. Tiña algún futbolista que estaba en primeira, sí, no? Seguro. ¿Quién, el Español? Sí. Había uno que ya se veía que era el mejor, Luca Warrick se llama, lo fichó al acabar ese año el Burnley por 2 millones de euros. Hai que ter controlado ese tipo. ¿Cómo se llama? Non me suena de nada. Luca Warrick. E marchou a Burnley. Koleosho, creo que lo conocen. Madre Luca mía. Koleosho Warrick. O... Qué pereza, no? <laughs> Ir a Burnley, qué pereza. Bueno, é que despois <laughs> pero, despois ti que, bueno, que esa xogastedes contra o Barça, 3-4, non? Foi o partido ese. Como recordas? Tiñades un equipazo que flipas. Sí, É eso que fue en Copa de Campeones. Sí. Le ganamos al Atlético a penaltis en cuartos y luego perdimos en semis, para mí siendo bastante mejores. Muy buen partido de Hugo Álvarez. Sí. Muy bien por esa banda, por la izquierda, muy bien con Tincho. Luego Mañas, un delantero que vino Sí, cedido del Madrid, que está en el madrileño, non? Sí, bueno, está no Madrid. Está en el Zaragoza B ahora. El año pasado, no, el año pasado también, estaba hace 2 años en el Madrid C. Chegou a ir convocado co Zaragoza, non? Sí. En segunda. Muy bueno. Metió dos remates de gol ahí, muy bien. Y eso, y pues, mala suerte. Ellos al final arriba eran muy buenos, tuvieron 5 o 6, metieron 4, nosotros igual tuvimos alguna más. Estaba metimos Casado. 3. Casado, estaba Ilias. Que meteu os gol. Sí, un golazo el primero. Estaba, bueno, había más. Estaba Chadi Riad, el que estaba en el Betis. Muy Tamén buen equipo. Non era mal marchou pa equipo. Inglaterra tamén. Tamén, Que tamén. pereza, sí. E como recordas estes anos de, bueno, claro, ao final estás aí en xuveniles nunha canteira grande, importantísima, exixencia, supoño que hai competitividade entre os xogadores e tal. Como recordas un pouquiño isto? Claro, porque ao final ten que ser complicado tamén. O sea, a xente aí xa está para dar o salto ao fútbol profesional un pouco, non? Estades con eso metido na cabeza, imagino. Sí, o sea, hay que ser todo lo profesional que puedas. La comida, lo que haces después de entrenar, gimnasio, entrenar a tope, obviamente. Y bueno, poco más, o sea, lo que dirá todo el mundo, <laughs> supongo. Sí. Entre vos había, non sei, esa competitividade de decir, Sí. estamos xa competindo. Claro. Siempre la hay. Algún O sea, mal rollo. No, mal rollos no, pero competitividad siempre hay. La tenía yo en el Areosa antes cuando no jugaba, me cabreaba. O sea, yo creo que en todos lados, da igual la exigencia que haya, todo el mundo lo que mola del fútbol es jugar el partido el fin de semana. E había así algún que fora máis festeiro nesa época. Bueno, aínda erades bastante chavales, pero bueno, 17, 18 anos. Sí, a ver, lo sabría, pero <laughs> no me voy a mejar yo en quién era. <laughs> Ti no. No, yo Nunca no. fuches de festas ou Bueno, mi primer año en Santiago, o sea, no era mucho yo de Vigo, pero bueno, en Santiago sí que vienes el primer año y en Arzúa entrenábamos a las 9 de la noche, entonces algún jueves. Pues... Ademais, en Arzúa había xente que seguro que lle molaba a festa. No. Chiño. É que Chiño... A todo el mundo le gusta la fiesta, yo creo. Bueno, non te creas, eh. No, pero a la mayoría ahí en los equipos de fútbol sí, suele ser bastante común. Bueno, entón vamos falar dese salto entón, ese primeiro ano aquí en Santiago, porque ti estudias mates, que eres o, falábamos antes que non eres o estereotipo de futbolista. No, no. Eso, o primeiro ano en Santiago, como chega esa chamada do Arzúa, de Alberto Mariano, como decides fichar por eles, que tal foi? Bueno, contanos ti un pouco. Sí, no, yo la primera llamada que recuerdo con Alberto Mariano fue, estaba yo en el gimnasio, me llamó él, pero ahí ya había fichado. Antes no recuerdo nada, la verdad. Supongo que habría sido una propuesta, la acepté, y porque además me cuadraba muy bien, que yo quería venir a estudiar a Santiago, nos ponían unas furgonetas para ir, o sea... Sí, clásica de do Arzúa. Muy bien. Y me dijeron siempre que era un club muy cercano, entonces pues para adelante. Y eso, me llamó, me contó un poco que él quería un equipo que jugara y tal, y obviamente eso coincidía un poco con mi forma de jugar. Y pues muy bien, y luego en Arzúa coincidió también que era un equipo muy joven, entonces eso para mí muy bien a la hora de integrarme, de hacer amigos y de, bueno, de mi primer año en Santiago. Claro. Y pues la verdad que eso, deportivamente no fue el mejor año, al final nos salvamos con algo de polémica, pero muy bien, o sea, un año que recuerdo con mucho cariño, la verdad. Para ti sí que foi bo ano deportivamente eu, en plan chegas primeiro ano, 10 goliños, Sí, máximo sí. goleador do Arzúa, moi destacado. Sí, no. Digo, A nivel ben, individual sí, pero bueno, preferimos que vaya bien a nivel colectivo que... Digo, ben, Lucas. Sí, no, pa mí sí. <laughs> Bueno, pero faime é moi curioso porque sabes dunha canteira moi forte como a do Celta. Non sei se tiveches algunha proposta ese primeiro ano así máis tocha, digamos, pero rexeitáchela por vir a estudiar a Santiago ou... Non sei se recordas. No recuerdo tampoco algo, porque, o sea, a mí yo lo que quiero es jugar al fútbol, o sea, obviamente quiero seguir estudiando, pero si hay una oferta de mucha diferencia, voy a ir a la que es mucho, mucho mejor. En caso de duda siempre que preferiría venir a Santiago, pero no, entonces no creo que hubiera nada increíblemente mejor. Claro. Claro, aparte xa, é claro, ao final ao estudiar e tal, se queres un home que ten un pouco, que ves un pouco máis alá do fútbol tamén, non? Sí, no, claro. Porque ao final eu supoño que isto é un comportamento que xa desde fai anos, xa ves un pouco, bueno, que separas un pouco o fútbol da túa outra vida tamén, non? Sí, o sea, hay que tener ahí los estudios que el fútbol. Hai que estudiar, chavales. Ese está inculcado polos teus pais, eh? Sí, Ese no, está, no. hai que estudiar, Lucas. Las broncas O eran fútbol sí, pero Las broncas eran por los exámenes, no por los partidos en mi casa. Pero bueno, tes pinta de bo estudiante, ademais matemáticas xa che dixen Sí. antes que vas quedar un pouco tocado. Pero Sí, pero acabarás sendo un gran matemático. Le echo horas, le echo horas. Tes pensado ser profe ou algo así? No, Ou yo creo que va a ser algo, un tema en alguna empresa que siempre hace falta alguno. Podes pero promocionarte, que a nós vennos moitas empresas matemáticas. Por ahora no tengo, no lo veo tan cerca lo de acabarla. En curso vas, entonces? Segundo, Tercero, tercero. tengo dos de segundo, pero bueno, o sea, no hago Pouco a pouco, Sí, no intento ir. Hay Hay que disfrutar hay los años universitarios. Hai que disfrutar, exacto. Sí. Bueno, e despois, claro, xa falo tamén no Arzúa que recibes a chamada dun vello coñecido. Claudio Giráldez outra vez, chama á túa porta, pode ser. Llama a Freddy. Ah, El del C. Sí. Me dice que eso, que está muy interesado y bueno, hablando eso, acabamos quedando en que como yo tengo las clases de tarde, que si puedo entrenar con el Celta B. O sea, eso también a nivel deportivo me interesaba, obviamente. Qué listo, eh. <laughs> Ellos supongo que también lo entenderían así. Y sí, me dijeron que sí, y eso. Y Claudio ya me conocía, me dijeron que estaba encantado y que pa'lante. Y pues allí empecé la pretemporada y al final estuve casi todo el año entrenando allí ya. Claro. E despois, bueno, esa tempada xa este, bueno, terceira parece que se che queda un pouco, a ver, pequena, en plan xogas que 10 partidos, 5 goles, algo así. Sí, algo así es. Es va, o Gran Peña estaba moi ben, pero non sei, xoga, ao final a dinámica é máis de segundo equipo, non sei como vives esos partidos en primeira ref, xa é unha categoría que non é unha coña, non? Sí, eso. Estás entrenando todo el año con el Fortuna, pero claro, en plan, no, obviamente no tuve los minutos que a todo el mundo le gustaría jugar, entonces pues cada vez que bajaba con el C, era, bueno, que al final era mi equipo y todos mis amigos, era la verdad una alegría para poder jugar, volver a eso, estar tiempo jugando, entonces muy bien también. Pero bueno, notabas que se che quedaba un pouco... No. No? Seguro? No, o sea, los partidos también eran muy difíciles. Obviamente hay más nivel en primera ref que en tercera, pero Ese salto... pero también hay... Notabas moita diferencia ou ao final tampouco? De los compañeros del C, porque claro, en el C había gente muy buena también. Al final subieron pa allí tres o cuatro. Estaba Manu, que está ahora en el B, David de la Iglesia, Mixús. Había mucha gente muy buena en el C, entonces pues, no se notaba tanto. Igual vas a jugar contra otros equipos y sí que se pueden, o entrenas en otros equipos y sí que se pueden notar más. Pero al final del C al B, obviamente los del B eran mejores, pero no había tantísima diferencia. En la liga, o sea, cos rivales e tal. Uf, aí seguro que Aí flipabas, seguro que eh. ¿Con el C? Sí. Fua, pues a veces se nos atascaban muchos partidos, eh. Al final te conocen y bueno, hacen un partido pues más o menos diferente, pero eso, partidos que nos venían de tú a tú, la Udo, el Bergan mismo, nos costaron bastante. De hecho, la Udo que no empatamos a unos, digo los que jugué yo, que son los que más así recuerdo, el Bergan les ganamos 3-2 sufriendo al final, o sea, partidos muy igualados. Pero bueno, despois, en primeira ref xogas máis de 300 minutos, non? Pode ser. Sí. Entro así bastantes ratos. Porque bueno, mitad de tempada é cando Claudio dá o salto, non? Ao Sí, primeiro ya más, equipo. algo más avanzado, sí, febrero, marzo, y ahí ya sube Freddy. Y sí. E digo eu, falábamos tamén antes, Claudio sempre estivo contigo. Podía pegarche un toque, ¿no? Así de, Joder, pa xogar. yo si me lo pega voy allí de lo que haga falta. Vas en tren todos los días aínda que non haya bono. No, ya iba el año pasado. <laughs> Claro. Pero había bono. Sí, pero bueno, para jugar en el primer equipo, para estar allí, de sobra. Pero no, aún eso está muy lejos. Aí eu Sorpréndeche, vías que Claudio cando te entrenou que <clears throat> víalo como posible entrenador do Celta xa daquela. Sí. O sea, yo siempre lo dije que O sea, todo lo que dije antes lo dije de verdad, no, si no hubiera esquivado la pregunta y ya no hubiera mentido, pero sí, era una locura. La verdad que era una locura. Foi quemando etapas de juvenil, juvenil a tal. Y antes, Sí, empezó sí, en claro. infantiles, yo no lo controlaba, pero infantil, cadete. Además me dijeron que fue eso, un año subía, un año subía. Sí, sí, muy bien. Joder. Complicado eso no fútbol profesional. Bueno, despois chegamos a este verán que, bueno, ti estabas convocado para facer a pretempada co Celta B. Ou, sí, B, non? Estabas sí, co B. Sí, al haber el año pasado ya acabado con el B por los 10 partidos ya tenía ficha con el B. Primeira ref, ti por qué decides quizáis apartarte un pouco do Celta, fichar polo Bergan? Podes nos contar un pouco como foi o verán? Sí, a ver, no es una decisión mía del todo, es entre los dos, llegamos a un acuerdo que igual no era lo mejor para mí y pues llegamos a un acuerdo para acabar el contrato que me quedaba, que era de un año, y buscar otras opciones que me puedan dar más proyección para futuro. Xogar minutos. Sí, básicamente. Básicamente. Sí, ser importante en un equipo, que eso, ese último año estuve 6 meses, los últimos 6 meses jugando muy poco. Entonces, pues bueno. Aparte, claro, ahora tamén co tema do Gran Peña, non, de acabar a afiliación esa tamén ao final hai menos. Supoño que habería que reducir un pouco tamén a plantilla do Celta. Sí, Celta sí, B, Celta C e tal. Claro. E bueno, falando un pouco do Bergan, entón como chega esa bueno, chamada do equipo, Jorge Cuesta, que falábamos que xa estivera polo Celta, xa o coñecías un pouco. Como está sendo, como foi esa chamada, como decides ir alí? Sí, a mí me... Yo había hablado ya con Pablo Meixús, que estuvo allí su primer año de senior, que coincidió conmigo 2 años en el Celta. Me dijo que como club muy bien, eso, muy serio, la verdad te dan bastantes facilidades. Y pues me llamaron y la verdad que me pareció muy buena opción y tiré para adelante. Y ahora salió muy bien, la verdad. Me costó un poco empezar al principio, no, el primer partido creo que quedó sin convocar, luego Tres suplente. Tres suplente. Y eso, luego me da la oportunidad el míster y ya me tocó el primer partido. O sea que muy, muy Aproveitando, bien. Sí, sí. Había que aprovecharla. É que empezaches a liga, cuidado, eh. Estabas a tope, metiches 5 goles en 8 partidos ou algo así, joder. Sí, sí. Segunda ref, debutando. Muy bien, la verdad. Bueno, debutando, que xa xogaras en primeira ref, non? Sí, pero bueno. Era debut en segunda ref. Non sei, que che sorprendeu máis do Bergantiños, así algún xogador que dixeras, buah, este, porque tes moita competencia arriba, vimos que Sí, no, hay, cuidado, pero arriba hay, o sea, bueno, a mí la competencia es arriba, obviamente, Claro. pero hay muy buen equipo en todas las líneas y mucha gente, además. ¿Quién me sorprendió? Pues la cosa es que a los de Galicia los tengo muy controlados, o sea, me gusta bastante el fútbol gallego, ahora que estoy yo, cuando era más pequeño sí que no lo controlaba nada. Pero ahora que estoy yo en senior, ya conozco mucho de tercera, algo de preferente, mucho segunda ref, primera ref. Entonces, los que más me pudieron sorprender son los de fuera. Muy bien Omar. Sabía que iba a decirlo de primeiro, eh. Sí? Sí, pues estuve a punto de decir a Pachón, que es... Sí, tamén marcou 5 goles, ¿no? Sí, y muy, muy bueno también. Pero sí, la verdad, Cristian, los dos Cristian son de fuera, muy, o sea, muy buen equipo, la verdad. Uno juega en el medio, otro atrás. Todos los de fuera, no me quiero olvidar de nadie, pero sí. Sí, Pachón, muy bien. E a nivel de liga, como ves a categoría? Como ves os equipos máis fortes? Cal, non sei, o mellor Pontevedra, que parece que este ano está Pa mí es el mejor. Pa mí está un paso por encima del resto. Es el partido que sí que noté que nos dominaron. Nosotros intentamos proponer, pero ellos nos dominaron, y no nos pasó contra ningún otro equipo. Y al final eso, es un 1-0 en el 80 de un córner. No, igual sí que dominan más de lo que al final luego generan. Puede ser. Puede ser, sí. Pero sí que notas que los jugadores son de mucho nivel. Outro. Y luego hay muy poca diferencia. A ver, o sea, iba a decir del segundo al último hay muy poca diferencia, pues que mismamente el primero, o sea, tampoco es una diferencia abismal con el Pontevedra, pero sí que les notas Numancia, ¿no? Tamén. un juego diferente. Yo no los veo tan... Mellor o Pontevedra, logo. Pa mí sí. Luego igual es más eficaz la forma de jugar del Numancia, que juega más directo. Entonces, pues bueno, eso ya se verá. Pero pa mí me gusta más el Pontevedra. Porque vos empezastedes moi ben, ahora te levades aí que tres partidos, que Sí, un pouco, bueno, cuatro seguidos de derrotas con el de Copa que se puede Claro. perder, luego vas a Pontevedra a Pasarón, son partidos difíciles. Efectivamente. Pero bueno, sí, en principio va a Non acabar, hai falla, va a acabarse non? la racha en Sí. breves. Sí, sí. Outro día contra o Fabril que non se puido xogar, pero acabaríase, non? Ya se acababa aí, sí. Sí. Sí, sí. Con que deixan estos do Fabril. Bueno, entón o obxectivo do Bergan, ti como ves? De que crees que ides quedar? Móllate aí, Lucas. ¿De qué creo? Sí. Playoff. Sí. Sí, sí. Vale. Yo lo que creo. Pero luego si dan algo a firmar, Se firma la salvación tranquilita y luego ya veremos. Pero sí, yo creo que vamos a quedar arriba. Se salvarán todos os galegos? É que nós falámoslo moito aquí no podcast. Pensamos que sí, non sei ti como ves, se ves algún equipo un poquiño máis. Es lo que te digo, hay muy poca diferencia entre unos y otros. Entonces, al final descienden tantos equipos y hay tantos gallegos que alguno igual tiene que caer. Xa. Por mí, ojalá que no, pero si me dices uno, no te puedo decir, pero igual alguno tiene que caer porque es mucho descenso. Quen caería, Lucas? ¿Quién caería? Es que no lo sé, la verdad. El Bergan no. Vale. Está Calquera menos o Bergan, entonces. E dinos tres xogadores que ficharías para o voso Bergan. Dos galegos de segunda ref. Dos galegos de segunda ref. Los galegos de segunda red. Que estas cousas sí mólanos moito. Que, Sí, tampouco vale Messi, sabes? Que non xogases con el, que seguro que vas dicir Santi de Prado ou algo así. Era el primero, ya. Vale, pues entonces déjame pensar un poco. A ver, los gallegos de segunda ref. Del Fabril. Me gustó mucho cuando jugamos en... Porque ahora Sí. se suspendió el partido, pero en pretemporada jugamos contra ellos, me gustó mucho Luisao. Luisao, eh? Muy, o sea, para mí fue el mejor de ellos. Luego, no sé cómo habrá... Porque tenían bajas, era pretemporada todavía, tendrían gente con el primer equipo, gente todavía sin fichar. Me gustó mucho. Del Compos... Bueno, te voy a decir uno de cada, en vez de tres, uno de cada, para ir pensando venga, equipo en sí, equipo. sí, maravilla. Y del Compos, si no me dejas a Santi, te ficharía a... Me gusta mucho... Bueno, Samu, es difícil no decirlo con el partido que hizo contra nosotros. Joder, cascou os Así tres, que eh. voy a decir a Samu. Venga. Luego, Coruxo. Brais Penela me parece que es un jugador que hay que tenerlo siempre, pero jugué con él. Claro. Pero no es por eso, eh. O sea, es un jugador que hay que tenerlo siempre en un equipo. El tío, o sea, juega 90, lo da todo, juega 5, lo da todo. Independientemente de que haya jugado con él, me parece un jugador de equipo. O sea, muy importante de tener un equipo. Y del Pontevedra sí que hay muchos. Dallison me pareció el mejor. Uf, é que Dallison outro rollo. Muy, muy bueno. Muy bueno. Chiqui, que tal Chiqui? Muy bueno también. Sí, sí. Además fue a jugar contra nosotros el domingo y fue el miércoles luego su partido de Copa. O Levante sabe ben o potencial Sí, do Pontevedra. sí, Joder. sí. Lo paramos mejor nosotros que el Levante. Sí, literal. Falta algún equipo? Yo diría que no, ¿no? Creo que no. Creo que no. Cinco, del Bergan, obviamente. E dis que che gusta moito tamén a terceira ref. Tres futbolistas da terceira ref. Que ficharía? É que estamos facendo que penses moito. Ahí ya me dejas que jugaran conmigo, ¿no? Porque si no se me... Ya jugué con bastantes. É que vas decir aí a Roy Tato de Alondras, a... A ver. No, a Rui quedaría con él por la tarde, no lo ficharía para mi equipo. Non, levades mal no campo. No. De hecho, pero juega en mi posición, extremo. Sí, bueno, ahora está más reconvertido, sí. pero... E xogaba moito dianteiro tamén, eh, Sí. non? Cando era máis Sí, en juveniles nos juvenil. quitábamos el puesto el uno al otro. Joder. Pero aún así nos llevamos muy bien. Pa despois pa xogar unhas plays de puta madre. Sí. Quen gana? Quen é mellor a play? Jugamos al principio del año pasado, de la temporada pasada, no me acuerdo, pero supongo que yo. Ti daslle ben a play, mólache o tema do FIFA Sí, ou, bueno, sí, sí. FC ou ahora. Sí. Me mola, me mola. Bien, no sé si bien, pero me gusta. Non estiveches, non, no FIFA aínda. No, Ah, yo claro, obviamente. Yo claro, diría que no, yo diría claro, que no. Pero La verdad no me busqué, suelen salir más gente en el modo Claro. carrera que en el Ultimate Team, no me gustó, la verdad. Que menuda carta terías, Lucas. No Que tan, sería- no tan buena, yo creo, comparado con los que hay. Que sería o teu máximo? A velocidade, o tiro? Regate, yo creo. Regate. Sí, yo creo que el regate. Uh -huh. E esos xogadores da terceira ref? como? Ah, sí, vale. Deixámoslle que valgan que xogaron con el. Sí, podemos cortar un pouco Veña, esto. va. Vale, venga. Tercera ref de Galicia tienen que ser, ¿no? Sí. Voy a decir a Cantero, que fue el mejor jugador del Mario año pasado, Cantero, eh. pero está allí en Burgos. Anda fino. Joder, debutó este fin de semana. Sí, en segunda? Sí. Pois non o sabía. Sí, sí. Vale. Piai, muy bueno. Además me llevo increíble con él. Luego, el primer año, este no jugó conmigo, pero el primer año de Arzúa al que voté como mejor jugador de tercera, que fue para mí Gastón. Celerino, eh? Remata todo, tiras Sí, además contra el Arzúa nos metió creo que 5 goles en 2 partidos, entonces Joder. era difícil no ponerlo. Molaría xogar con Celerino, eh? Sí. Meterlle uns centros. Moi experimentado. Joder. Sí. Y luego... Va, porteros que no dije ninguno. Christopher, que jugué con él en Arzúa. Está en Silva ahora. Y... Mola a festa, Christopher. Sí, seguro, seguro. Sóname. No, non o sei, é verdad. Sí, puede ser, puede ser. Pero muy buen portero, además era el conductor de mi furgoneta allí, Parzúa, increíble. Dios mío. Conducía ben. Sí. Bo conductor. De hecho, creo que es conductor de camión, o sea que... Sí, hostia, joder, cojonudo. Por eso vos levaba, claro. Sí. E bueno, pois o obxectivo persoal, Lucas, esta tempada de gores, que levas 5, o teu máximo que foi 10, en senior foron 10, non sei que se te marcas unha cifra, veña, tírate aí un 15 goles. Sí, hai que superar os 10 eses. Epa, no. Vas ben, joder, levas bo... Bos No números. sé, si hay que superar los 10, pues 11. <laughs> Pero no, lo importante el equipo, que para mí que yo prefiero que haga playoff el equipo. Eso sabémoslo, Lucas, pero ¿Qué quieres? ¿Que te diga una cifra? Es que Sí. no... Que... Cifra, 11, 12. cifra. Más. Yo si me pides más te digo más, ¿eh? <laughs> Yo por proponerme Fai o me propongo. Ti o que Sí, crees que 11, 12. es capaz. Mucho, mucho está bien. Vale, 11 goles. 11 12, goles. 12. Non está mal. 12. Firmamos 12 12. está ben. Vale. 12. Bueno, pasamos a preguntas un pouco máis persoais, entre comillas, a Lucas, como que falábamos antes, o equipo do que eres xieiro, mellor, que sigues máis, que máis te gusta. El Barça. E despois? O sea, al mismo nivel el Celta estará. Tengo al final jugué allí, es el equipo de mi ciudad, está mi hermano jugando. El Celta B más que el Celta. <laughs> Pero bueno, el Celta ahora, al subir Claudio, subió a todos mis amigos, también, Claro. también del Celta. Do Barça e do Celta. Eh? Do Barça e do Celta, entonces. Sí. Máis do Barça. In that order. Ahora igual más del Celta. Vale, Con vale, todo vale. lo que hay ahí, mi hermano, todos Claro. mis amigos, hay gente más. Claudio, Quen é mellor, teu irmán ou ti? Mi hermano, mi hermano. Es el mejor de todos, mi hermano. Sí? Sí, sí. Vale. Iba a sub-17, a sub-17, non? Sí, fue uy, no sé si sub-18. O sub-18. Me pidas, la verdad. O sea, e de pequenos cando xogabades alí no salón que vos dicían vosos pais, non xoguedes ao fútbol na sala. Sí. Se metía mi padre. Ah, hostia. <laughs> Era mi madre la que echaba la bronca. <laughs> La acabamos metiendo ahí de portero. Ganábache teu irmán xa de pequeno. No, de pequeño Aí abusabas lo tiraba. Sí, Sí. E vos picabades? Sí, joder. A Cristo, Mucho, seguro. mucho. Nos seguimos picando ahora. Ahora nos llevamos mucho mejor, pero de pequeño era todo el rato. Eu sei o que. Pero sigues xogando pachanguillas, así, entre vós, así algo ou... Nada, ya nada. Por si hai lesións. Ahora, no, tampoco, pero ahora a veces recuerdo que jugábamos en el pasillo a dar pases a ver quién le toca la pared y quién no, y acabamos picados igual, pero nada. Ahora ya si empezamos a jugar una pachanga por la casa tiramos con todo. Claro, sí, sei do que falas. Chegará a primeira división teu irmão? Sí, sí. E ti? Más difícil. E cal é o teu obxectivo nese man? Lo máximo posible. Yo si me dices el objetivo es primera. É que pero porque xa estiveches en primeira ref, claro, é que de aí decía outro día Iván Carril, fas un par de partidos bos, estás a un par de partidos que che cambia a vida. Non sei Sí, sí, como totalmente. ves. No, cada vez que haces partidos buenos está el fútbol ahora con lo que se mueve y todo, estás te cambia la vida, no a la misma escala, pero te va cambiando poco a poco. Porque, joder, estás xogando ben, supoño que chamando a atención de equipos. Claro. Non sei se Ojalá. o obxectivo de estar en Bergan tamén é un equipo trampolín ou No, o sea, no es el estar en Bergan. Cada año intentas estar en lo más posible, ganar lo máximo dinero, <laughs> no, Sí. o sea, lo que se sabe. Sí, sí. No es el equipo de trampolín. A mí si me dices vas al Bergan y el año que viene te va a fichar algo mejor, bien. Y si no, y si me dices que no, pues tendré que ir igual porque es lo mejor que tenía. No Claro. es por ser equipo trampolín. Uh -huh. E casi está ben tamén para os futbolistas, o mellor está ben a remodelación esta da segunda B tamén, non? Porque ao final, bueno, non sei. Pero digo eu, antes moitos equipos destes estaban en terceira división, Compos, Racing de Ferrol, Bergan, moitos anos. E agora ese tipo de equipos están en segunda ref, xa estás a nivel España, bueno, queres que non o abanico amplíase, non? Claro, yo lo que te decía antes, que cuando era juvenil no controlaba nada de fútbol senior a nivel Galicia. Yo veía primera división, los partidos de mis equipos y ya. Y ahora, entonces como yo cuando cambié ya era este formato, no sabría decirte si es mejor, si peor. Pues eso, no sé decirte. Deixámonos un tema por aí polo medio que eres campeón de Europa, non? <laughs> Sí, con que, non é pouca broma. No, con la selección gallega. Claro. La verdad que fue una experiencia muy bonita. Estuvimos ahí concentrados en Sanxenxo. También mala suerte porque era la sede era de uno de los equipos que, o sea, de una de las selecciones que participaban y tocó justo aquí en, Sí. aquí en Galicia. Pero Allí bueno, por muy bien. Sanxenxo estiveste, Sí, sí. sí, sí. Y muy bien, la verdad. Estuvimos allí, no sé si fueron 12 días. Ganamos todo menos el tercer partido de grupos, creo que ya estábamos clasificados de primeros. Y eso, campeones y muy, muy buen equipo, muy buenas personas, muy, muy contento, la verdad. Con quen compartías a habitación? Con Fabio, el del Ajá, Arteixo. Sí, sí, sí. Muy, muy buen tío también. Xogabas tamén con Iñaki, non? Sí, que sí, estivo aquí, sí. falamos de eso. Como foi a celebración, Lucas? Que lle metistes aí un... A Alemania foi na final ou na semi? Alemania A final contra quen foi? En la semi. La final, buah, me pillas. Como? Unha Eslovaquia ou algo así, polo, ¿no? Algo de eso. Si tuviera que jugármela diría no, Bosnia no. Pero algo Non sabe nin contra quen Es que xogou, te decía, cabrón. no, porque te decían el nombre Sí. de la comunidad de allí. Ah, es verdad. Entonces yo decía, "Bueno, no tengo ni puta Es idea verdad. de dónde es". Hmm. Pero sí, sé que la semifinal era lo más sonado, era con Alemania, que eran los otros en teoría, era la final en teoría. Entonces, pues bueno. Hmm. Pero sí, Iñaki muy bien. ¿Celebración? Celebración salimos por allí de fiesta, lo típico. Por Sanxenxo? Sí, pero era a principios de junio, entonces tampoco había mucho ambiente, la verdad. Claro. Mellor o ruta, o facultad, ¿no? Que che mola máis? Bueno, ahora ruta está pechado, ¿no? Pero... Sí, y facultad ahora es también cambio de nombre. Ah. Pero sí, están todas bien, o sea, no me encanta la fiesta tampoco. Pero os jueves universitarios así de lío. Este año no salí ninguno. Ostras. Diría que no. Fui a eso, alguna previa a casa de mis amigos, pero luego marcho pa casa que hai que entrenar. No me mola madrugar mucho a mí y más de resaca peor todavía. Uh -huh. Temos un par de preguntas de aficionados. Bueno, de Varo CD. Cal é o teu gol máis celebrado? Fua. Mi gol más celebrado. Complicado. Joder, es que no soy yo mucho de celebrar, no tengo ninguna Claro. celebración ni nada, pero el que más Pero, algún gol, o mellor que digas ti, hostia, pues, o mellor gol da túa carreira, sabes, por decirlo así, que ao final Un sería que o máis te acordes, que digas. o máis importante, O que máis pasa é que tal. marca moitos goles, Lucas. Entón, Bueno, pero Bueno, bueno. uns máis importantes que outros. O primeiro gol en terceira co Arzúa. Sí, ese sí, porque ahí el primer partido me costó, me acuerdo, el primer gol fue en la segunda jornada, el primer partido me costó un poco y dije, uff, aquí la gente son fuertes, no sé qué, a ver si me va a quedar grande. Non. Y luego marcas el gol y dices, joder, vale, te quedas más Claro, tranquilo claro. ya. Y luego me volvió a costar. O sea, marqué en la tercera y luego yo estuve creo que hasta la última jornada de la primera vuelta sin Claro, marcar. e despois marcas 9 goles e dices, Luego ya más tranquilo. Aquí estou eu. Bueno. Período de adaptación, non pasa Sí. nada. E O xogador máis leñero contra o que xogaches? Bueno, ten dúas partes esta pregunta. O xogador máis leñero contra o que xogaches e o que tuveches no equipo tamén. Ese é interesante. Un compañeiro leñero e un Mira, pues, rival leñero. Compañero leñero, se me viene a la cabeza así más rápido uno que jugó con nosotros en Areosa, se llama Freire. No, Freire. no sé, o sea, no lo conocéis, está en Castrelos B jugando. Ah, sí, Castrelos B. Trato moito Eros. Que está en terceira Puf, me pillas. Se leva choupas. Sí, se leva tundas, sí me que o pillas temos. en que está, la verdad, pero era un leñero, el tío Freire. era Las Rojas. Ojo, temos que pilotar a Freire. Sí, Como sí. é de nome? Freire? Alejandro. Alejandro Freire. Alejandro Freire del Alejandro Castrelos B. Martínez Freire, lo llaman Freire. Uh -huh. Sí, sí, xa ten nome de marrullero, Sí, de no, leñero. Ten nome de calzado. Mira, xa Darío sabe o que iba a decir, non o vou decir, despois conto cando acabe o podcast. ¿Y contra quién? La verdad que, o sea, no sabría decirte. He tenido suerte de que nadie me haya hecho una entrada así bastante fea. Uno leñero. En terceira seguro que Un que che dera moito, sí, algún algún día, que jabalí che dera algún moito. día, ou que che trash talking, que diga, Lucas, eres moi malo, Lucas. Es que yo coincido con los laterales que no suelen ser tan así, Ah. yo creo. Recuerdo uno también jugando en el Areosa, que yo era Joder, un tío. inocente de la hostia y me vino un chaval, te voy a partir las piernas, y estuve cagado todo el partido. Le dijiste la... Pero no sé ni el nombre ni nada, pero no, ahora en tercera la verdad que nadie... Recuerdo más eso en Areosa que no. Ostras. Ahora no. Sí, señor. E despois pregunta Iker Arango, que xogou contigo, Sí, ahora está no muy Boiro, pode ser? Correcto. Pregunta, boas amigo, que te marcou máis no fútbol? Yo creo que lo que me llevo son eso, los compañeros, o sea, al final casi todos mis amigos, del colegio ya no tengo muchos, o sea, los que quedan ya hace mucho tiempo del colegio, casi todos mis amigos son del fútbol y yo creo que es lo que te llevas de ahí al final. Totalmente. Tamén nos preguntan un soño. Jugar con mi hermano. Yo creo que, bueno, si Vaise puede ser dar. en primera, ¿qué? Vaise dar. El año pasado entrenamos un par de y pensamos que este año se iba a dar, pero bueno. Mm. Pero sí, ojalá, ojalá. Ojalá se dé. E por último, mellor futbolista co que xogaches en xeral, é que é complicada esta, É pero complicada, eh? Hai Eu que nivel, sei. xa falábamos antes, hai Sí. nivel. De jugar a un partido, entrenar, vale. Entrenar vale. Pues con mi hermano entonces. <laughs> Sempre teu irmão por diante, eh? Sí, sí. Que fenómeno. Bueno, pois agora o que imos facer ata aquí, de momento imos che dar un regalo, a ver se che gusta. Eito, toma. Amosa por aí a sudadera de mucha calidad. Sudadera espectacular, pois semana máis de mucha calidad. Esperemos que che gusta, se non che gusta, pois Sí, é o que hai, porque non hai outra. Se algún colega teu deses que levas do fútbol quere unha sudadera de mucha calidad, pois Está na moi guai, son de moi boa calidade, con capucha para a chuvia. La pasaré polo grupo mis amigos. Sí. E pásalles a página tienda.muchacalidad.com e alí se utilizan o código de desconto NVF20, teñen un código de desconto de 20%. Perfecto. Flipas, Lucas, eso. Sí, muchas gracias. Nada. La camiseta os la traeré, Sí. os la daré cuando pueda. Vai haber camiseta de Lucas Antoñón. Sí, pero del Celta, que es la que tengo. Ah, bueno, aquí hai Con algún el que lle vai 25 aí. hai algún que lle vai gustar, eh. Sí. Sí. Aínda La que traeré y la tendréis pa'l próximo episodio, espero. Aínda que nos din que somos turcos. Sí, é verdad. Hai que dannos cera. Manda carallo. Sí. Bueno, pois agora... Bueno, nunca se pode estar a gusto de todos, é verdad. Efectivamente. Bueno, temos dúas preguntas clásicas, Lucas, non sei se as controlas. No. Que divertido vai ser isto. Bueno, a primeira é, cal é o animal máis forte, máis grande ao que lle gañarías nunha loita, nunha habitación pechada e sen ningún tipo de arma? Tírate un triple. Eres un tipo que se ve forte, vas moito ao gimnasio. Un cocodrilo, quizás. Un cocodrilo. No voy tanto al gimnasio. Bueno. Venga, Lucas, ti podes. Un Que tampouco tengo muy mala hostia, no. Da igual, pero estás a vida ou morte. Uno flojito. Ah, bueno, vida ou muerte. Claro, as persoas en situacións límite. Pues aseguraría contra uno flojito para quedarme con vida. Pero a pregunta no sé. non é esa, eh. Un cocodrilo pequeno. Un caimán. Un caimán pequeno, sí. Si quieres te lo pongo, pero yo creo que me machaca, eh. No, o que me ti mete queiras. un bocado. O que ti queres, eu non vou forzar nada. Pues un... Un gato. Me daría pena. Hasta te jodía un gato entonces, Pero macho. No, me daría pena matarlo yo. Ah. Home, sí, pero ou morres ti, déixaste Ya. matar polo gato, eso No, ten no, que no. ser super Me lo cargo, me Non lo che cargo. daría De hecho, tanta pena. yo no tengo mascotas, no tengo especial cariño. Hai que cortar esto, eh. Coña, coña. Que animal entón? Un gato, ven. Vale, fácil, é fácil. Sí. Pa quedarme yo con vida. Un par de años. Un gato. Un par de Home, años. matar non te mata. Bueno, depende do gato, eh. O gato quérete matar, sabes? Meu gato mátate. Porque é grande, pero un gato normal. Pues entonces uno que no sea el tuyo. Vale. Gracias, Lucas. E outra pregunta, hai algún equipo polo que non ficharías nunca? Baixo ningún concepto? No. Ningún. Non tes No. ningún equipo vetado? No. Nin o Real Madrid, siquera. No. Ojalá ir pa'l Real Madrid, eh. Eu non me creo ese. Ten que haber algún equipo vetado. Irías ao Depor, Lucas? Sí. Yo A ver. al final ves lo que tienes en verano y ahí el que mejor proyecto te ofrezca, vas pa allí. Si en caso de igualdad, pues sí que ya tiras los sentimientos. Claro. Entonces si se puede elegir, pues mejor, pero al final hay veces que no puedes elegir. Sí, señor. Tipo profesional, Lucas. Totalmente. Pois ata aquí, non? Ata aquí. Moitas gracias por vir, Lucas. A verdad que foi unha charla top. Sí. Xa non estás nervioso aquí, non? No, ahora ya Está más tranquilo. Soltísimo. Pois nada, sorte na tempada, outra vez grazas por vir, pouco máis, non, Bieito? Sí. A vosotros. E nada máis, que vos vaya moi ben, e ojalá poides acabar xogando con teu irmão, como dicías ti. E se en primeira, Sí. mellor, claro. Ojalá, ojalá. E agora pasamos ao repaso da xornada. Bueno, marchou o noso querido Lucas Antañón. Gustouvos Adrián Mourazos, Eros López, como estades? Pois estamos genial. A entrevista, a verdad que molou, eh? Sí? A ti Sí. gustouche, Mou? Sí, fixen de taxista. Trouxeches a Lucas Antañón dende a Praza Vermella? Praza Dende Roxa. Santiago de Chile. Ollo, a verdade que quedei con el alí, é verdad, pero A verdade que temos unha logística totalmente espectacular, non vale furar. Sí. Parecemos el hormiguero. Además páganche Ou mellor No, incluso. no, Non creo que o hormiguero vayan a buscar ao tipo a... Imagínate. No, o hormiguero directamente non Nos- permite que se metan entrevistas. No, non imos falar disto. Eso, non imos entrar na polémica a nivel nacional. Imos sortear a camiseta do Celta de Vigo, como a que tes ti non é, eh? Non é como a que ten Eros, pero imos sorteala porque, bueno, foi unha semana de xente poñendo comentarios que, por certo, a xente do Celta, moitísimos menos comentarios que dos Depor. Non vou dicir, é verdad. Pois é unha camiseta chula que É moi ten chula. A min gústame máis que a do Depor. A min tamén. A min tamén. É moi bonita. O Que? A min gustan as dúas moito. Vale. Bueno, non se casa, non se Pois imos sorteala, Sí, imos poñémolo ben diante, sorteo Eu como poñería outro o día. máis cerca, Sí, así. sí. E ti dalle aí, que se vexa que non hai ningún gañador, ímolo facer en pleno directo. En riguroso directo. Vale, temos o ganador. Como se chama? Seguro que coñecemos. Ojalá. A ver. Juan Serlou. Juan Serlou. Juan Serlou. Punto Serlou. Non me sona, pero bueno. Juan punto Serlou. Noraboa, Juan. Juan punto Serlou, poñerémonos en contacto con vostede. Espero que disfrute da camiseta. Ten nome de señor, debe ser un señor. Sí. Juan punto Meu pai Serlou. chámase Juan. Pero non Serlou. No. Non é o mismo. Serlou. É como Será- Sir Lou, como Señor Lou. Bueno, pois aí queda eso e pasamos precisamente ao repaso da xornada ca primeira división, rapaces, porque o Celta de Vigo empatou a douses co Barcelona. Escapáronse nos dous puntos. Sí. Totalmente. Sí, ese Foi final eso. de partido tivemos ocasións para ganar. Foi unha pena. Bueno, un partido no que empeza perdendo 0-2 o Celta, hai que dicilo, e despois remontades, incluso con opcións de gañar. Non sei que podemos comentar, quizáis a movida de Aspas. Era roja Gerard Martín, eh. Eu creo que é segunda amarilla moi moi clara a Gerard Martín e polas protestas totalmente exageradas eu expulso a Iago Aspas. En serio, expulsa a Iago Aspas. Parece que, é que creo que poucas veces o vi Sí, tan a ver, fora a de ver, sí. eu creo que Soto Grado o segundo peor árbitro de primeira división pa min. Quen é o primeiro? Era? González Fuertes. O calvo de González Fuertes. Efectivamente. Eu creo que sabe que a caga e por eso non Home, claro. expulsa a Aspas. Estou totalmente de acordo, fíjate. Aparte que é eso, claro, si estuvera ben pitao, xa non había protesta de Aspas. Xa, pero ou sí, que Aspas é un quente, eh. Nah. Eu creo que é eso. Paréceme unha reacción moi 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 exagerada. Sobre exagerado. Pero bueno, el tamén sabe que, o sea, non é que é eso, é que non, a mí paréceme que non o van a expulsar xa no momento, porque é tan claro, sabes, tan flagrante que o tipo sabe que cagou. O sea, o tipo fixo, o árbitro fixo deliberadamente. E Aspas sabe que non o vai expulsar. Hasta porque veu, e quero dicía Giráldez despois na roda de prensa, é que hasta o entrenador, hasta Flico veu, sabes? Decía o Aspas, decía, ahora, Aspas. ahora lo van a O quitar. sea, que foi unha cousa flagrante. O, xa viña o do posible penalti, que bueno, eu No, vou o penalti meter xa non é na puta vida. Bueno, eu non miro por riba, miro por baixo, tócalle na perna, tal, desequilibro. Non sei, pódese pitar. Ahora, Na vida. bueno, non sei, pois non será na vida, pero a mí non me parece tan claro que non sexa. Ahora, o da tarxeta é clarísimo. Sí, Sí, a totalmente. tarjeta é É clara. clarísimo. O sea, Totalmente. Totalmente. É un, eso non pode pasar, sabes? O sea, eso faino deliberadamente. Sí, vamos. credes que o fai aposta porque é do Barça? Home. Que sea ao revés, expulsivo. La sombra de Vamos a ver. Negreira, no? A ver, eu entendo que é o voso Negreira equipo, está pero Nah, bueno. nah, nin o Barça, o sea, o Barça ou o Madrid, dá exactamente o mismo, eh. Sí, o sea, sí. ao final da, os partidos estes, eu despois contra quen xogou o Madrid esta semana? Leganés. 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 Eso. Partido exactamente o mismo, o sea, faltiñas, detalliños, as tarxetas sempre as primeiras van para o equipo pequeno. Hai un O Barça, penalti clamoroso a Vinicius que non se pita. Claro, a mí non me pareceu clamoroso tampouco. Vinicius que se quede un mes Pero- quentiño na casa. Bueno, eu creo que hai que falar do ambiente que se viviu en Abanca Balaídos. Ah, eu sí. teño coñecidos que foron ao partido e dixeron que era unha barbaridade, que había un ambiente de fútbol moi bon e E Abraham Cupeiro. Un sarriano de... Cupeiro é sarriano. Hombre, Fenómeno Cupeiro, eh. entrevistei o viernes. Tiña unha tuba. Que era eso que tiña? É o carnix, un instrumento celta do ano 300 antes de Cristo. O que pasa que el Como está sabe? Das últimas o seu cinco. é feito por el, con latón. Buah, é tremendo. Aí son as fotos que sacaron que era así como un bastón Sí. moi grande. Eso acojona. Sí, acojona, te pega Como se chama? Carnix. Carnix. Con K e Y. Uh -huh. Bueno, pois dixemos a Abraham Cupeiro, non sei a clasificación, o Celta vai de décimo primeiro. Canto está a Champions, rapaces? A 5. A 3 de Euro, a 3 de UEFA, creo. Pero hai que tres de mirar, UEFA empatado co Real. Hai que mirar a Champions, que está a 20, 25 puntos o Villarreal e o Celta 18. Estades aí, a 7 Sete puntos. Pero logo vedes o partido como unha pérdida de dous puntos, máis que como a ganancia sí, eu, de un. Por suposto. Foi Sí. moi bonito, ese empate. O Celta tivo opcións pa marcar antes e tivo despois cando o Barça desconecta completamente, que se o remate de Borja Iglesias, logo ten outra, que é verdad que o Barça puido pillar ao Celta a contra nos últimos minutos, Que va. pero eu creo que o Celta puido gañar tres Pois puntos. a min O Barça quedou con 10 no minuto 82 e a partir de aí Uf, foi un monólogo do dominio Celta absoluto. Que, sabes? Sí, que, sí, sí. O sea, púdose ganar o partido perfectamente. E, o sea, o Barça tuvo que quedar con 10 40 minutos antes. Pode ser. Bueno, pois seguimos agora, imos pa segunda división, deixamos aí o Celta que, bueno, boas sensacións. Na segunda división, que pasou? Pois o Racing de Ferrol empatou a ceros co Levante, fallando un penalti Álvaro Jiménez na Malata. Parou Andrés Fernández, o mítico, eh. Boa parada, ademais. Moi boa parada. Sí. E o Deportivo empatou a uns contra o Sporting de Gijón cun gol de Mellita. A verdad que Que sensacións tiktoker, eh. raras, non? De Sí que había ambiente en Riazor, eh. Raro. Gustou o ambiente de Riazor. Sí, moi rojiblanco, non? Sí, o primeiro gol celebrouse moito. Pa que despois digan que somos turcos, macho. Dixeron Que cabrón. que houbera como unha reventa, non? Sí. Algo así. En tribuna, que Houbera había moita xente do Sporting. un acusado, bueno, un detido en Las Palmas de Gran Canaria por reventa de entradas. É ilegal. Ilegal. Pois logo moita cesión de abonos, polo Claro. que decían, porque había moita xente do Sporting en tribuna. Como cando Claro. o Barça, acordádevos no partido ese do Barça que viñeron un huevo de alemáns do Como Eintracht de 20.000 do Frankfurt. Eintracht. Foi, eso foi, sí que foi. Eso foi increíble. Sí. E aparte iban de blanco. Sí. Sí, pois sí, a verdad que un Depor un pouco, non sei, non me gustou tanto ao mellor tamén faltaba Yeremay, tiñan así, pero bueno, non me gustou moito o Depor. Eh. Tamén un día de un tempo malísimo, eh. Que xa o comentaremos despois, pero o tempo domingo foi moi fastidiado Sí. para moitos equipos. Eh. En todo Galicia. Pois eu vin o partido repetido, que non o puiden ver en directo, e a min foron dous equipos que me gustaron moito. Os dous, eh? A ver, son Creo que vi son bons un partido Sí. de alto nivel, tío. Alto nivel, pero aquí temos a chave da semana e Mou, sigues crendo que o Depor vai acabar en playoff? Sí. Pero Mou, Que? A ver, pode ser, porque fixeime que sí, que van de décimo oitavos. Sí. Que antepenúltimos, Ujú. pero os playoffs a canto están, No, rapaces? antepenúltimos non, está cortado, son 22, acorda. Ah. É que non me collía na captura. Esto é un erro grave de cálculo. Bueno, pois basicamente estamos o Deportivo está aí abaixo. Sí. É complicado chegar a playoff, pero sigues crendo? Sí, claro, por suposto. Vale. Esa era a chave da xornada. Vos credes que o Deportivo vai chegar a playoff? Non sei se fai falta que pregunte, pero Eu non contesto eso xa. Ti, Eros. Eu sigo crendo que vai estar na zona media alta, pero non en playoff. Eu, mira, eu ao principio de liga sí que o vi máis tal, pero que agora, non sei, é que me decepciona o Depor cada partido que vexo. O sea, me alegro de por cada Pero é que cada partido que vexo. eu cando digo que sí, non o digo, porque me guste que os equipos galegos estén arriba, eh? Eu digo porque de verdad creo que vendo os partidos do Deportivo ten que haber un momento no que cambie a dinámica en canto a resultados. Eu tamén non creo, verdad? O que pasa é que é o que lle falta? Porque ao final, sabes, sí, ten Defensa. xogadores bons. Defensa, non? Pois eu pa min gol, eh. Pa min gol. Eu pa min Un dianteiro, un dianteiro. Pa min fáltache un 9 top Un 9 top. Claro, pa Esa é a min é clave. e un central que acompaña a Barcia. Joder, Pablo Martínez. Pero de máis nivel. Ba, eu non estou de acordo para nada, a verdade. Eu o 9, o de dianteiro sí que me A min Pablo Vázquez quería dicir. Pa min Pablo é que Vázquez me falta un segundo central. Para min, sen dúbida, un dianteiro centro. Sen dúbida Sí, ningunha. Pa min é tamén Para ter esa opción de xogar con Lucas por detrás e un dianteiro un top arriba que non sexa nin Barbero, nin Budinich, nin Ao mellor é certo que ao mellor non é unha posición tan específica, sino un pouco máis de unha plantilla máis amplia. Creo que hai como 12, 13 xogadores e que se incorporen outros é complicado. Os primeiros cambios son no minuto 71. Bueno, eu creo que confían moito neses 12, 13 e a partir de aí costa bastante que se incorporen xogadores. É que despois xa vén Hugo Rama, vén Davo Hugo que... Rama, eh? Vichedes o que fixo? Que publicou Algo no pelo. unhas historias, unhas historias que ti víchelas, Dari, unhas historias de Hugo Rama que poñía habrá que seguir sorrindo e sae unha foto del entrenando como sorrindo e unha máis serio despois se pon e traballando ou algo así, en plan, como Quero máis minutos, non? Sí, como a xente do Depor comentaba, en plan, xa está este como, A ver. bueno. É que Bueno, deixámoslo aí, que vos parece? Non se pode pedir onde non hai, no? Bueno, eu tamén creo que o do Depor tamén, non sei, que sí. Eu non sei tamén se estarán un pouco por encima de, o sea, o nivel estará un pouco marcado por encima do nivel que teñen realmente, porque levamos escoitando 3 anos de que Yeremay é un fenómeno, Mella é un fenómeno, É que o son. Lucas é un fenómeno. No, non o son. Sí que o non son, o son. No, eu creo que non o son, porque se non non estaban onde están. Sabes? Ao final, a mí o que máis me gusta é Yeremay, Yeremay sí que me parece un bo xogador, pero tampouco é, joder, macho. Sabes? Non é É mellor que Hugo Álvarez. No, nin de coña, home. Eu creo que sí. Nin de coña. Fijadevos o que vos digo, eh. Bueno, pero Non é que va, mellor que Hugo que Álvarez. va. Pa eso hai que ver a Yeremay en primeira. Que va, sí, home, Pero é por circunstancias. Xa. Yeremay e Mella se siguen no Deportivo, tamén penso que é porque queren estar no Deportivo. Mira, e Mella xa parece outro xogador este ano que o ano pasado, totalmente distinto. Mola moito este ano, moito mellor. Moito mellor. A min está me gustando máis Pero, por Mella favor. este ano. Se é un chaval, leva A min está me gustando moito máis. Tremendo. E Yeremay creo que pode ser un xogador diferencial en primeira. Sí. Pero non o dou ubicado aínda en que zona. Son moi novos, hai Claro, que sí, extremo izquierdo. No, digo zona de funcionar, xa verás. baixa de Da tabla táboa. baixa, media. Eu Yeremay sí, pero Mella non me... Mella tamén, facédeme caso. Son moi novos, joder. Eu a miña Hugo Álvarez ou Yeremay, que máis dá? Son os dous moi Sí, bons. sí, Hugo Álvarez son tamén, compañeros na sub-21, son grandes xogadores, os Hai que dous van facer carreira en primeira seguro. Sí. A cousa está clara, hai que disfrutar deles, que temos unha camada en Galicia espectacular. Non sei, eu creo que o Depor tiña que antes que intentar estar en primeira, porque o Depor parece que quere ascender, quería ascender de fai 4 anos, desde non sei en que categoría estaba, primeira ref, non? A primeira división. Sabes, en plan, este ano igual, ascendes a segunda división, primeiro ano en segunda división, e xa tes que ascender en primeira, Pero eso xa tes que estar en tamén primeira, pois tes un equipazo. Pois non é así, sabes? Eso Ao final tamén levas os anos que levas en segunda no fútbol non profesional, os xogadores están acostumbrados a eso. É outra cousa, sabes? O sea, Sí, o Depor en primeira fai É verdade. anos ou nove que non está. É verdade. Hai que ter os pés no chan tamén. É verdade, pero o Depor aspira a eso por historia e Bueno, pode por tamén infraestructura e por afición e por todo. Por eso tamén o Mérida, o Castellón, moitos equipos, o Málaga, sí, Sí, pero sí. o Zaragoza, Tes sabes? razón. Pero estamos onde estamos, hai que ser conscientes de que están onde están. Efectivamente. Tamén o Celta, sí, tamén tiñamos que ir á UEFA todos os anos, e levamos 8 anos dando pena bueno, A ver este saber ano. onde estás. É verdad, tes razón. É así. Deixamos aí o segunda división que nos estamos liando co Deportivo. Correcto. Pero vou facer un apunte en chave deportiva. Quería apuntar unha cousa, vale, en clave deportivo, a destitución de Irene Ferreras como primeira adestradora do Deportivo Abanca. E fichan a Fran Alonso. Están penúltimas na táboa e, bueno, a ver si son quen de revertir esta situación. Irene Ferreras fixo moi ben co Deportivo, eh? Porque vi aí tamén unha historia de... Acordas de Rocío Candal? Sí. Sí. Subiu unha historia felicitando pola súa trayectoria no Depor Vina, vina. E levounas Conseguiu Home, ascenso, ao final, o Depor está en primeira grazas en parte Totalmente. polo seu bon traballo. Totalmente. E o gallá se manteña agora Con Alonso. Pois bueno, deixamos aí a segunda división, pasamos á primeira ref. Queres facela ti, Vieito, por exemplo? Vale, a primeira ref? perfectamente, paréceme coincido. Arenteiro empatou a uns na casa co Osasuna Promesa, Martín Solar empatou o gol inicial, o Real Unión de Irún perdeu 0-1 co Ourense Club de Fútbol, que aí está o Ourense, outra vez, francés de penalti, é un recital de paradas de Raúl Marqueta para estes 3 puntos. O Celta Fortuna que ganou 2-3 en Tarazona co doblete de Jordi Escobar, perdón, máis un golazo de Tincho espectacular. O Lugo perdeu 2-0 en Zamora, irrecoñecible o Lugo. Tino Saqués se la piensa. Nada, comentamos un pouco clasificación, Arenteiro terceiro, despois temos a o Lugo décimo, despois Celta Fortuna de décimo segundo e Ourense Club de Fútbol parece que quere sacar a cabeza, xa non está último, de penúltimo, con 13 puntos. E a dous puntiños da salvación os ourensáns. É que, ollo, ao final vaise salvar Ourense. Sí, sí. Hai que levámoslo falando semanas. Ojalá me equivoque. Ten un partido menos o Celta Fortuna, que se o gana se pon aí, bueno, ponse nos Sí. postos nobles da clasificación e eu creo que a noticia xa non é tan noticia, pero é que Arenteiro non pincha. Non pincha, pero perdeu a segunda praza. Bueno. O que sí que pinchou foi a Cultural, eh? A Cultu Sí. Galaica. Que vos iba a dicir? O Celta do irmão de Lucas Antañón anda funcionando ahora, eh. Funciona. Sí. A ver, eu creo que era cuestión de tempo tamén. Sí, moi bo sí, equipo. Totalmente. Moi bo equipo. Vai ir por arriba. Penso que sí. Pois deixamos aí a primeira ref, pasamos a segunda ref, que hai que alixeirar un pouco o paso. Queres facelo ti, Eros? Veña, imos. Salmantino 2, Compostela 2, dúas veces por baixo e goles de Samu e Ocaña, doblete de caramelo para o Salmantino. Llanera 0, Pontevedra 0, nunha auténtica ratonera. Bergan Fabril non se xogou, suspendido polo temporal que asolagou a Galiza e Coruxo 3, Langreo 0, golazo de Hugo Rodríguez e logo acompañaron Borja Domínguez e Andrew no que foi o mellor partido da tempada De Borja dos Domínguez foi un chicharro tamén. Sí, pero cantou o porteiro, cagadón. Liou Sí, moito. sí. Cantou, no, pero hostia, jodido. Gustoume moito Caramelo, eh. É un mítico da zona de Salamanca, dos equipos de alí. Grandísimo. Punto do Salamanca, do Do Compos, sí, porque o Salamanca viña moi ben, O Compos e o Compos tamén, pero era un campo complicado como el Mántico, apareceu Santi de Prado como un cabalo pola banda. Que De feito eran os dous equipos con mellor xeira. Sí, cabalgada, de Sí, o primeiro gol de Samu é, vamos. Do Potro. Do potro, do potrillo Santi de Prado. Podería ser atleta Santi eu de creo, Potro. eh. Podería Santi ser de atleta. Potro, mola. Ollo, Como vos credes que é mellor, Santi de Potro ou o Potro Santi de Prado? Santi de Potro. Santi Eu o diría Potrillo de Prado. O Potro Santi de Potro. O Potro de Prado. Aí Bueno, que é un animal, corre moitísimo, corre moitísimo e E o Compos pa arriba, eh. E o Compos sí, sigue sin perder. Sí. Vistes o campo do Llanera? Sí, complicouse o Pontevedra. Comentaban, eu vendo un pouco o En Xogo e tal, de que o fútbol era o único deporte no que as dimensións do campo varían en función de onde xogues que despois Sí, vas verdad, a calquer sí. outro deporte e as canchas de baloncesto é igual, a pista de tenis é igual, balonmán igual, e é certo, tío. Bueno, o golf non é igual. Pero o golf cambia o, bueno, o ollo, non, digamos, pero aí tes que adaptar O un pouco. axedrez, Sí, o é axedrez é igual E aparte xa non é solo eso, é que o fútbol ao ser un deporte exterior tamén cambian as condicións climáticas dependendo de xogues, Pa min tiña que haber unha regularización do tamaño dos campos. Bueno, é Pois para min complicado. no. O tamaño non importa. Eu entendo as dúas versións, a verdad. Entendo a versión clásica de decir hai que manter o encanto de X sitios, no? Que é difícil xogar nun campo por pero dimensións. eu non é ou por polo que encanto, sexa. eu creo que o equipo que ten na casa ten, joder, é un beneficio Claro. que ten, sabes? Eu penso Sí, igual. pero bueno, do que diste pero tamén. mira, en baloncesto pola miña experiencia, as medidas son as mismas, pero nunca te notas igual nunha pista ou noutra. Obviamente. Son todas diferentes. Tes razón. Sí. É verdad. Pois aí deixamos ese debate que poderíamos estar aquí horas. É verdad, dixo un tan puta idea de baloncesto. Que no, pero é verdad, eu teño xogado a Liga Xa sei. Universitaria de Baloncesto, joder, e cambiaba de... Bueno, Pero deixamos. xogala nesa pista tampouco ten moita validez. Sí, sí. E Darío. Vale. Bueno, segunda ref que estámonos, eu creo que habituando a que os resultados dos galegos sexan bastante positivos, Sí. eh? Non sei se imos Sí. acabar a tempada cos cinco en playoff, ojalá, pero bueno, eu creo que Cos as cinco en sensacións playoff, no. As sensacións Non son vía a moi Lucas, boas. a Antoñón nada seguro de que se salvaran todos os galegos, eh? Non sei. O Bergan, ahora mismo o Bergan é o que peor clasificado está, que Con un empezou moi ben partido a menos. tempada, cun partido menos, pero, joder, moi ben os galegos, Sí, moi ben os moi ben. galegos. Están todos na parte alta. Bueno, pasamos á terceira ref, unha categoría que nos encanta, onde se vive unha xornada un pouco extraña porque adiáronse un par de partidos. Pero bueno, o partidazo, o Noia de Iván Carril ganoulle 2-1 a Sarriana, que viña líder, empezou gañando a Sarriana nun gol no primeiro minuto, un Nos fallo 10 segundos de partido. Un fallo de Chema que, bueno, aproveitou Santi Gegunde e despois remontou Noia con goles de Hugo Losada e Axel Sánchez. O de, que... o de falta é un golazo que flipas. Sí, caeu unha descomunal en Noia, igual que en moitos puntos de Galicia, había unha señora na grada que gritaba que flipades en plan, cada vez que había unha xogada facía "Ah, ah". Non sei se viches Que gritaba? Dicía algo. No, gritaba, era rarísimo, ve como facía "Ah", era rarísimo. Homo erectus. É moi raro. Tedes que ver o resumo do Noia. se A min non. gustoume máis o gol de Axel, por certo. Por certo, Moi bo falabas gol. do de falta, Pa min o gustoume mellor, máis o segundo. O mellor da xornada. Viveiro 2, Barbadás 0, toma aire Fabri, goles de Santín e Lombao, Vilalbés 1, Alondras 0, un cerismo, cuarta vitoria consecutiva do Vilalbés, sempre gaña por un gol, eh. Polvorín 1, Silva 1, o filial vermello empatou o gol inicial de Antonio, 42 tacazos, fixo un pinchacarneiros, Antonio. A pesar dos seus 42 anos, Sí, eh. fago eu eso, revento por Sí, ti e moitos. Joder, non sei se o vichedes. Sí, vin, vin. Betanzos 0, Estradense 1, O novo líder. Roubou o Estradense, gol de Gamarra, minuto 94. Que animalada o penalti, eh? Ah, Non sei se o vichedes penaltiño, tamén. foi un penaltiño. Penaltiño, pero bueno, pode Leva pitar. dúas vitorias seguidas ao Estradense con penalti no desconto. Somos equipo grande, hai que metelos, hai que Os equipos grandes pítenlle a favor. Sí, señor, igual que o equipo grande o de Ourense, que lle gañou 2-0 Gran Peña no Couto, goles a balón parado, Celerino, que falábamos antes del, e Lucas Puime, adiáronse perdón, queda o Arteixo 1, Somozas 1, e adiáronse o Arousa Boiro e Valladares Vilalonga. Precisamente Celerino, non sei se tedes na cabeza o gol que mete. Sí, golazo de cabeza. Como salta, tío? Sí, oh, é un carneiro. No, animalada de gol, eh. Animalada de gol. É o que ten Celerino, eh. O tipo remata todo, tira Domina o xogo aéreo á perfección, tío. Que, bueno, a chave desta xornada son os pronósticos. Para Estamos darlle falando chichiña. de probablemente unha das mellores xornadas da historia Da historia, eh. Porque encima creo que tamén é Noia Polvorín. Sí, sí. O sea, partidazos absolutos. Así que rapidamente cada un vai dicir un resultado sen xustificar. Imos porque temos un Sarriana Viralbés, Estradense, UD Ourense, Somozas Arousa. É dicir, Pero podemos xogar a un x2, non? Eu diría directo. Bueno, é que eu se non fallo todo, tío. Non atino unha. Un x2. Eu vou xogar a un x2. Un x2, en plan, un x ou 2, vale. Vale, sí, home, Sarriana Vilalbés sería o terceiro clasificado contra cuarto, Estradense ou de Ourense, primeiro contra segundo, e Somozas Arousa, o Arousa vai quinto, o Somozas pois está en línea ascendente que vai décimo segundo. Sí, pero un campo moi jodido. O Moi jodido. Arousa ten un partido menos Exacto. contra o O Arousa pódese ver beneficiado destes partidos. Pode empatar ca Udo. Eros, o teu pronóstico da Sarriana Vilalbés, un X ou 2? X. Vieito. Xe tamén. 2. 2. Vamos co Vilalbés, Me gusta, me gusta, Mira me que gusta. sempre vou ca Sarriana. Me encanta. Estradense, U de Ourense. Ahora empezo eu. Vale. 2. X. Ben, eu vou confiar nos meus veciños. Un. X. E por último, Somozas, Arousa. Eros. Un. Dous. 2. 0-4. Perfecto, pois aí quedan os nosos pronósticos porque vens unha xornada de tolos e pasamos a preferente onde temos unha sorpresa ademais. Mou, queres facer a primeira? Sí, por suposto que quero. O primeiro grupo. Bueno, como partidazo seleccionamos o Dubra 0, Lalín 2. E de canto ao partido unha vermella para Dani Fedello, porteiro do Dubra no minuto 45. San Tirso 3, Lemos 0, doblete de Xián Alvite. E outro de Alejandro Segade, se non me equivoco. Efectivamente. Bol 1, Negreira 3, quinta victoria consecutiva do Negreira, equipo máis en forma da categoría, plagado de baixas. E volve a marcar Alberto Freire. Atlético Escairón 0, Cidade de Ribeira 1, gaña para os de Ribeira a Lesteira no, bueno, imagino que último minuto do partido, no minuto 94. Peloteiro. Sí, un mítico, eh. Órdenes 2, Miño 0, marca no 90 para cerrar o partido Jaime Represa, que o ano pasado estaba no Belvís de segunda autonómica. Hostia, Jaime, hostia, ese chaval, mira, cando entrenaba eu o Milladoiro, xogábamos contra eles, xogábamos no Victoria, tío. Pode Bo ser futbolista. Represa Pedrosa ou estou eu aquí columpiándome? Ah, no, Que Jaime. máis dá que se chame Pedrosa? É que No, solo no. dixen o que dixo Darío. Dixo Darío, que máis dá? Jaime Pedrosa Darío. O sea, que... Jaime Pedrosa, si nos estás vendo, sácanos de dúbidas. No, por favor. Jaime Represa. Jaime Represa, si nos estás vendo, sácanos de dúbidas, por favor. Grande Foi o máximo Represa. goleador da segunda autonómica Santiago o ano pasado. Ah, amigo, pois Bo mira. xogador. Sí, Arzúa 0, Sofán 2, o Sofán pois moi sólido e o Arzúa non levanta a cabeza. Montañeros 2, Galicia de Mugardos 1. O do Montañeros os números son avasalladores, 11 victorias, un empate e dous partidos adiados que poucos me parecen, Sigüeiro O Val e Paiosaco Ribadeo. Poucos che parecen, Ah, mo? que pasa en Arzúa logo? Tal dos goles Iba vos deixou dicir de unha meter cousa. pasta aí, ou Iba vos dicir unha cousa que é curioso. Lucas Antañón marchou do Arzúa, o Arzúa descende de terceira e volve, probablemente. Bueno, non me quero aventurar, pero está indo moi mal na preferente. Pode que haxa Antón Antañón dependencia. Ou que teña como veneno, sabes? Todo o que toque. Hostia, porque o gran bueno, o Gran Peña, Que o que era Celta C, pam. Estámonos pasando con Antañón, eh. Que va, hombre. Que majo, Antañón. Bueno, temos unha Sí. novedade. Vamos chamar Sí, así, a chave da xornada. Eso é, veña, comenta se queres. Sí, nada, traemos cada un de nós, como expertos que somos na preferente, un futbolista de cada grupo. Que pasa, Darío? É mellor facelo despois xunto, non? Efectivamente. Sí, pero bueno. O tema, imos facer primeiro a preferente sur e despois mencionamos os dous futbolistas que teñamos dos A dous min grupos. A orde non me importa, a verdade. Veña, pois imos ca preferente sur. Quérela facer ti, Vito? Comentamos un pouco a clasificación Non hai por nada que riba me de gustaría máis. preferente grupo 1 ou non queredes comentar nada da clasificación. Un Dubra que parece que se desinfla un pouco, un Atlético Montañeros que sigue pois a un ritmo espectacular, xa son 11 puntos. Cinco equipos empatados en 22 puntos, eh. Sí, No playoff. madre mía. E o Sofán que se desmarcou cunha victoria esta semana. Correcto. E pola parte baixa pois sí que todo parecido, non? Sí, sí. Prácticamente. Efectivamente. Pois pasamos ao grupo 2, Vito. Vamos alá logo. O partidazo. Tuvemos un auténtico partidazo entre no Barco de Valdeorras, entre Barco e Céltiga, 0-3 para os de Illa. O Barco desínflase e o Céltiga, que é novo líder, á espera do que faga o Beluso. En Portonovo ganou o Verín 0-2, un Verín que xa encadea dúas victorias e afástase con moi bo criterio do descenso. Juvenil de Ponteareas ganoulle 2-1 ao Porriño Industrial. Vicente Sneijder, o Brazuca, volve ver porta e xa son 8, eh. Está de pichichi xa empatado, eh. Está de pichichi. Pero non lle chega pa gañar. Pero non lle chega, pa qué? Pa gañar, no? Pa gañar o qué? O partido. Como que non? Como que Xoga non? no Juvenil de Ponteareas. Ah, pensei que xogaba no Porriño. Moi bien, Cabo. Bueno, sí que lle chegou. O meu Entón. xogador favorito de Preferente Sur, por certo. Atios 1, Cultural Areas 2, gran victoria do Cultural. O Moaña empatou no Municipal Iago Aspas, chámase así, non? 1-1 co Umia, suma Umia. Adestrado por Hugo San Martín, pode ser. O xogador, ex xogador do Compos. Sí, pode ser. E aquí neste grupo diáronse máis partidos. O tempo foi menos benévolo con este grupo. Pontevedra B, Centez, Atlética Matamá, Beluso, Choco, Atlético Arnoia e Rápido de Bouzas, Xuventude Cambados. Na zona de Vigo todo suspendido. Perfecto. Pois nada, imos falar dos dous futbolistas que temos, un de cada grupo da preferente, un pouquiño de cada un, así moi rapidamente. Empezamos polo xogador do grupo norte Mou, queres facer o ti o primeiro? Veña. Pois eu vou falar en chave Atlético Coruña Montañeros, vale? Non Sí. vou dicir o xogador que estades todos pensando, vou falar de Nano Varela, vale? Que é un xogador que probablemente non teñamos moi localizado. O 10 do Montañeros. Déixame acabar, por favor. Non teñamos localizado porque os últimos 5 ou 6 anos, non recordo, pasounos en Estados Unidos. El foi alí a estudiar, unha beca, bueno, pois non sei moi ben como funciona eso, pero é un mediocentro con moita calidade, fixo xuvenil nacional no Victoria da Coruña. E por que o selecciono? Estaredes vos preguntando. Bueno, porque houbo aí unha etapa que entrenei con eles e xoguei con el e bastáronme pois 3, 4 adestramentos para ver que era un tío pois totalmente diferencial. Xogou, creo que foi na división máis alta a nivel universitario Estados Unidos, sendo un dos mellores xogadores. Estivo a piques de ser drafteado para a MLS. Alí draftean, eh? Sí, Sí. volveu o ano pasado para axudar ao Vitoria de feito, axudou o equipo, non sei se vos lembrades dunha noticia curiosa que había un xogador do Vitoria escallolado porque tiña o brazo roto e quitou a escayola para xogar a final da Copa de Coruña contra o San Tirso, que acaba ganando o San Tirso De non sei se Fabio. vos sona, efectivamente esa é un pouco a historia de Nano Varela. Para min un xogadorazo. Era Nano Varela o que tiña o brazo escallolado? Sí. Que fenómeno, eh? Sí, sí. Vale. Eros, ti quen tes? Pois mira, eu na Prefe Norte teño a un que leva solo dous partidos, pero creo que pode axudar na situación. A ver, a ver. Perdón, perdón. A ver, creo que pode axudar moito na situación do Pol, que vai estar aí ao límite. Ah. E fálovos de Josef Sánchez. Josef é un fichaje da Sarriana esta temporada, que eu vino en pretemporada e paréceme un xogador moi bon, que pode ser diferencial na prefe e creo que además é un xogador rápido, un extremo, que pode tamén xogar de lateral, vén da canteira do Las Palmas, e creo que vai ser un xogador ao que haxa que botarlle un ollo. Uh -huh. Levou dous da Sarriana, non? O Sí, Pol. tamén foi Froilán, argentino, tamén xoga na defensa, moi bon. Uh -huh. Nome monárquico este Froilán. Sí, sí. Eh, E ti a quen colliches? Pois eu tirei de clásicos, a verdad. Coincidindo co gran momento de forma do Atlético Coruña Montañeros, pois gustábame mencionar a Jorge Cano, un auténtico Ah, fácil. histórico do noso fútbol, e que aparte leva varios goles, e bueno, creo que está Sí. sendo un dos xogadores importantes que está facendo que o Montañeros este onde está ao final. Diferencial. Home, totalmente diferencial pa categoría. Eu creo que aínda está, porque non sei cantos anos ten, 34 debe ter, non? Ou menos incluso, sí, por aí. Por aí. Eu creo que aínda está incluso por xogar un pouco máis arriba, pero bueno. Decidiu volver. Chegou a Coruña, non, a súa casa, que idea de ascender o equipo, eu creo que moi mal se ten que dar por non facelo ao final. Así que Jorge Cano. Sí, señor. Pois eu vou a Sigüeiro, onde hai moito talento, e pillei a un mediocentro que ten chegada, pero non gol, pero é moi bo mediocentro, chámase Goris, non sei se recordades cando veu Hugo Matos que falou del, non sei se Ah, sí. recordas. Pois Goris fixo a pretempada incluso co Compos sendo juvenil de primeiro ano, está aí pa dar o salto, podería ter xogado máis arriba, pero non quixo, quedou no Sigüeiro, ten a opción esa de quizáis, ao mellor como Landeira, como Hugo Matos, de dar o salto ao primeiro equipo ao Compostela, veremos que pasa. Unha decisión intelixente, non? Sí, bueno, está aí cos colegas e dando clases en preferente. Eu escollín a Goris, que está facendo moi ben, titularísimo nun Sigüeiro que vai en moi Gorisiño. Sí, Gorisiño. Goris Abelenda, que non sei se será primo de Brais Abelenda. Debe ser Goris Izaguirre, pero bueno. Como sexa de Valdo Dubra, sacan xogadorazos dali Sí, sempre. sí. Pois non sei se será, Sí. pero bueno. Creo que sí. Está Non sei. Vale. Dani Noya, Sí. outro de Valdo Dubra, Sí, o central. juvenil do Celta. Sí, señor. Bueno, Formado na Tilleira. Decimos agora os de Preferente Sur. Veña. Veña, Eros, por exemplo. Pois mira, vou ir con un Canteira Lugo, ex UD Ourense, ex Arzúa Queixo Mecánico de playoff, Alex Vázquez. Pa min un dos mellores laterais zurdos do fútbol galego. É teu primo, pode ser. Efectivamente. Pero fora de aí, paréceme un lateral que pode defender, moito recorrido ofensivo, un guante no pé esquerdo. Vou tirar pola casa. Vou Eu barrer xoguei pola contra Bo el xogador, varios anos. Moi mítico de terceira tamén, o sea, Sí. moi bien. Era mítico Rubiales. Sí. Tío moi rubio. Bieito, ti a quen colliches da preferente? Pois eu que dixen antes, collín a Vicente Sneijder, do juvenil de Ponteareas, que está facendo, bueno, é un dos culpables tamén de que o juvenil este aí arriba onde está. O tío leva 8 goles, é un dos máximos goleadores da categoría, e é un chaval moi novo, ten 21 anos, estuvo na venda canteira do Internacional. Ostras, sí. Sí, sí. No, nivel. O ano pasado estaba xogou nun equipo da Serie D, En brasileira, no, brasileira, que é a cuarta categoría, bueno, tampouco está mal. Que canteira dixeches? Internacional, Internacional. de Porto Alegre. Ah, vale, vale. Bueno, creo que é un salto de calidade moi grande para a categoría e para o juvenil de Sí, Ponteareas, señor. obviamente. Sí, señor. Ti, Mou, a quen trouxeches? Pois eu teño unha posición un pouco esquecida por todos, que é a de porteiro. Vou falar de Manu Táboas, que bueno, que clásico. hai pouco que dicir dese porteiro, non? Xa demostrou en moitas categorías, en moitos equipos galegos o que é capaz de facer. Creo que é un dos culpables de que o Céltiga este líder provisional, pero está líder, equipo menos goleado da categoría. Bueno, demostrou todo o que tiña que demostrar no Clube Deportivo Ourense, no creo que Ribadumia, Arousa as últimas 6 tempadas. Creo que un porteiro de garantías e que Canteira Celta. Sí. Canteira Celta, O efectivamente. Celta que estaba na canteira iba pa... Prometedor. Creo que debutou en segunda B. Creo recordar, eh? Co Celta B seguro. Sí, creo que sí. E nada, para min un dos mellores porteiros da categoría, Sí. sen dúbida. O menos goleado xunto co do Atlético Arnoia. Ten pinta, por lo menos a goles recibidos, pero bueno. Moi bo porteiro, a verdad que Manu Táboas diferencial na categoría, un porteiro bo en preferente dáche moito. Sí. Eso témolo falado. A ver, en preferente en todos lados. Sí, pero en preferente en concreto ter un porteiro, No fútbol en xeral. ter un porteiro diferencial en preferente é chave, témolo falado mil veces. Bueno, creo que en todas bueno, as categorías. Vale, sí. Un porteiro e un dianteiro, tes un equipo. Sí, sí, sí. Un nove torce. Pois eu non teño ningún dianteiro, ningún porteiro. Teño a Joel Rocha, que é un tipo que é un box to box, un tipo que xogou na División de Honor do Pontevedra, un tipo que podería estar en terceira, xogou no Alondra, xogou incluso esta tempada no Silva, está xogando no Beluso, no sorprendente Beluso. Sorprendente para algúns. No, bueno, sí. O tema é que xogou un bástenos Dari. Vaise Dari, xogou esta tempada incluso en terceira, eh? Un partido no Silva e leva 8 partidos co Beluso e non perdeu ningún. 6 vitorias, 2 empates. Está invencido, Se xoga invencible o Beluso. Se xoga el, non perde o Non Beluso. perde como a Rodri no City, non? Exactamente, xusto era a comparación que iba a facer. Está xogando un poquiño máis arriba cos colegas, hai moi bo ambiente, contoume, fantástico Joel Rocha, de verdad. Sí, señor, sí, señor. Pois deixamos os... Quero facer un apunte. Vale. É que non se falou nada desto, e cando un acerta ten que sacar peito. Que tal a Copa, que tal a Copa do Rei, rapaces? Acordádesvos desa eliminatoria Copa do Rei que fixemos uns pronósticos dos equipos galegos e tal? Efectivamente, Ti non Adrián estabas. Mourazos fixo Creo que pleno. no. Fixen Sí. pleno, tío. Fixen pleno, eh. Que a victoria do Pontevedra Sí. completaches o pleno, verdad? Mañá sorteo, eh. Sorteo de que? Da seguinte Da rolda. Copa. Ah, pensei que era outro sorteo feito por nós para algunha camiseta ou algo. Pontevedra seguro en primeira e Ourense CF probable. Oh, E entra o Depor xa, claro, que non xogou a ronda pasada. A Copa Que mola. temos? Depor, Celta, Pontevedra, O Depor Ourense. podría pillar un primeira, E xa está, non? porque vai por Está, primeira federación. Creo que sí. Quedou Pois con fora que non o Compos, pille este quedou ano, fora o Ourense, que ven. Perdón, quedou fora o Compos, quedou fora o Bergan e O San Tirso. No, espera, E o San Tirso, claro. O Ourense CF como pilla por segunda, fijo vai ter un primeira, creo. Pode ser. Bueno, Moi ben, pois deixamos aí aquí falaremos esta parte do NVF Podcast e pasamos ao Furancho Furiño. Está grabando, ¿no? Sí. Ahora non está sí, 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 está. Vamos. Pois imos co Furancho Furiño unha semana máis, unha semana onde a verdade é que a xornada estivo moi mermada pola mala climatoloxía. E fai que teñamos menos resultados, pero unha sorpresiña na segunda Futgal. Comezamos cos resultados da primeira Futgal. No grupo 1, Olímpico 5, Cedeira 1. No grupo 3, Xove Lago 4, Chantada Atlético 4. Empatou Carlos Timiraos no 86 cando Xove estaba con un menos. Será algo de Timiraos do da Galega este? Non creo. Molaba, Máis que verdade. Molaba Timiraos moito. é da zona de Viveiro, así Pode que... ser un neto. Pode Por ser, eso, pode ser. É que Timiraos debe ser un apellido moi mariñano. En serio, eh? Pode ser. Non o sei. Habría que buscar. Tamén che digo, Xove, xoveu, eh? Xove Lago, mítico equipo de segunda B. Hostia, hostia. Non se pillou, non? Eu pilleino. Eu desgraciadamente tamén. Mellor. É que Mou é un tipo jodido facer rir a Mou, eh? Sempre me fijo Eh, sempre. con este, sí. Ah, con estas cousas sí, a verdade Non sei, que sí. que dixeches? Xove Lago, Que xoveu, xoveu. xoveu, xoveu. Vale. Grupo 4. E dis que é difícil facer rir a Mou. Sí. Joder. Pero hai que esmerarse un pouco máis, claro. Digo eu. Claro. Venga, venga. Ah, grupo 4, Velle 5, Loñoa 0, e grupo 6, Gondomar 4, Goián 3, Ian 4-0, e casi hai remontada do Goián. Así que en Gondomar vayan espabilando. Terceira, Futgal. Liga da Costa, Muxía B 2, Malpica 6, en Santiago 2, Dodro 5, Rois B 3, con hat-trick de Luis Pérez. Además foi clave ese hat-trick. Este non xoga de lateral dereito no Valladolid. Sí. Sí. Fichei no Futmundo o ano pasado. En Lugo 2, a Sarriana B tivo mellor sorte que a Sarriana e bateu como se fose un relámpago contra o relámpago Taboada 7-0, lles cascamos. Grande. O equipo de Baliño, Baligol. Aí está, Baligol. Sempre o menciono. Un saludo pa Baligol. A verdade que sí. A ver, Histórico. sí. Ourense 1, Sporting Vilamarín 6, CA 0, con hat-trick de Iván Otero. Ourense 2, Rante San Cibrao 7, Ourense CFB 0. En Pontevedra non houbo partido xusto na xornada que descansaba o SU. Están gafados? Pero sí, adiáronse todos. Sí, supoño No que sí. grupo do SU, todos. Sí, ten pinta. Xusto na que Zona de descansa o Vigo, SU, eh. imagino, Aquí tamén. Manda carallo. Ostra, pero os de Vigo non se suspenderon. A ver, contanos. En Vigo houbo algún que non se suspendeu, como ese Nieto 3, San Roque Casablanca 5 Os marroquís. e Cultural Areas 2, San Salvador 6. E houbo tamén adiamentos na segunda Futgal, pero dá igual porque vamos a analizar como está indo esa segunda Futgal que tanto nos gusta, tanto nos apasiona. Veña, Coruña Imos, Coruña 1, o Queixas, a líder con 22 puntos, pero hai 13 equipos en 8 puntos. Carai. Está segundo Imperator con 20, empatado co Oza Cesuras, que está en playoff con Xuventude de Crendes e Sporting Coruñés. Joder, Sporting Coruñés, macho. En descenso está o Ciudad ACD e o Teixeiro, que como xa dixemos algún día, o Teixeiro está na puta tumba, amigo. Na cárcel. Pichichi Álvaro Gómez do Imperator, 10 goles en 10 partidos, eh. A gol por partido. Sí, señor, Álvaro Goleador, Gómez. Álvaro Gómez. Sí. Sabemos algo del, de Álvaro Gómez? Un dos máximos Xoga no Imperator, goleadores. el lado de goles. Sí. Sí, básicamente. Canteira, boa canteira, Álvaro Gómez. Non sei. Hai que vir estudiado, eh. A ver, se é canteira Imperator, o Imperator non sei nos últimos anos, pero sempre estuvo aí. Sí, en sempre foi Galegas. Sempre das foi un máis equipo- tochas. Eu acórdome cando xogaba. É como que está no segundo nivel das canteiras de Coruña, non? Pode ser. Sí. Sí. Pasamos á Liga da Costa, que Na esta Liga da é bonita, Costa, eh. O Camariñas está absolutamente imparable, 26 puntos e sen perder, inda que un amigo ben coñecedor da Liga da Costa me dixo que cuidao cando empece a época do mar, que o Camariñas só vai vir pa baixo. E logo? Perde xogadores porque van ao mar. Ostras, que interesante eso. Eso dá pa facer unha reportaxe Sí, moi interesante. A Liga da Costa é pa unha reportaxe. Buah, que boa ese, directamente. joder. E logo Baio e Monte Louro seguen con 23 e 22 puntos e Lira e Cee está en descenso con 8 e 5 puntos respectivamente. O Cee, a verdade é que vai como o carallo. E o pichichi da liga é Gibril Diamé do Camariñas, 13 goles en 10 partidos, un dos grandes artífices do Pode que vaya ao mar, éxito do eh. Está mariñeiro fijo. Sí. Efectivamente. Vai ir ao mar fijo. Efectivamente comentaronme eso, que, Sí. Que era mariñeiro. Sí. 13 goles en 10 partidos. Carallo. É crack. Este debe ser un fenómeno. Este é crack. En Ourense temos ao Coles, líder con 30 puntos e sen perder, ¿Mm? e na súa cola está o Francelos con 26 puntos. Unha Ah. pregunta, non sei se estás enterado. Pode ser que o Coles teña algún tipo de relación Sí. co Ourense? Sí, é o filial do Ourense. Sí, verdade. É o Caúdo, filial. digo, eh. Sí, o do Ah, Ourense. Caúdo. Sí, é o filial do Ourense. É que no, Eu creo que ten máis teñen como dous escudos. Sí, é como o Gran Peña, pero é filial do Ourense. Pero sí. eu creo que ten máis relación con Bruselas, no? Sigue, Eros, por favor. <laughs> Madre de Dios. As coles de Bruselas. Veña. Segue no Antela B con 25 puntos e o La Purísima con 24. Encántame este nombre. La Purísima. Claro, la purísima goleada que meteron outro día. Va. Só un en descenso, que é o Taboadela con 3 puntos. E o Pichichi é Manuel Fernández do Cuiña con 8 goles en 11 partidos. Como que Manuel Fernández do Cuiña? É Manuel Fernández Cuiña. Sí, quitámoslle o do. Non do Cuiña. Pero molaría que fora do Cuiño. Sempre marcou goles ese rapaz, tío, Sí. eu recordo de De Lalín. Hostia, pois logo metinlle o Cuiña como se fora do Cuiña. Claro. De coña esto. Mou, que ibas decir de Manu? É un fenómeno, non? O de Lalín. Eu O de lembro- Lalín, ou de Silleda. É de Silleda. Moi do Lalín este apelido, Cuiña. Eu lembro De Silleda. Eu lembro unha acción, eu creo que a día de hoxe ten a perna en carne viva, porque <laughs> fomos á Madroa e a Madroa o campo estaba curiosamente moi mal, sabes? Porque pois era a casa do Celta, non? E foi, bueno, entrou moi motivado no partido, xogos contra o Celta e tal. Sachou. Fixo un sacho criminal e eu creo que a día de hoxe ten a perna en carne viva. Era Era a Madroa estaba mal, o sea, Horrible. Estaba moi jodida. Estaba con area, Sí, mítico estaba moi mal. A mí sorprendeu, foi a primeira vez e moquete. única que fun, e sí que me sorprendeu moito. Pois eu esperábame alí un paraíso, sabes? Claro, Sí. sí. Pois Manu Fernández moi bo dende pequenos que xogamos contra el, eu recordo no Lalín, era con esa melena rubia, era un fenómeno. Sempre meteu goles. Metía goles que flipas. Pois está destacando na Claro. Liga Ourensana. Sí. Tiramos a Ferrol. Capitán, creo, por certo. Capitán. Tiramos a Ferrol con Meirás, que é líder con 29 puntos, seguido do San Sadurniño Con 28. con 28. Terceiro é o Cariño con 25. E cuarto é o noso querido Cebarca de Darío e Fusti con <laughs> 21 puntos e un partido menos. Grandes. No descenso, o Xuventud Cabañas con 4 puntos e o Narón o Freixo, que gañou esta semana o seu primeiro partido. Vamos aí, vamos. Levaban, efectivamente, 0 puntos. Perfecto. E o Pichichi Rogel. Claro, é Rogel do Naraío con 12 goles en 9partidos. O Naraío é un equipo, sí. Sí. Creo que sí, sí. Vale, vale. A mí non sei. Eu pensei que era un apelido, en plan Antonio Rogel do Naraío, do Nazar A ver, ou algo así. Pode ser que a liara outra Vale, vale. Veña, dalle aí, dalle aí. <laughs> En Santiago 1, o líder é o Luaña con 22 puntos, empatado co Racing San Lorenzo, e por tras o Abanqueiro con 20. En descenso están o Esclavitud e o Sar Estramundi con 6 e 7 puntos, que son esclavos do descenso. Pichichi Marcos Corzón do Agrón Barcala con 9 goles en 8 partidos. Vos lembrádevos do campo que tiña o Abanqueiro antes? Sí, eu xoguei alí unha Copa do Sar, puf. Era como xogar nunha praia. E O Abanqueiro ahora clásico, sí. Cambiaron o Non sei, Ti máis xa, eu xogamos sí, alí, acórdate? horrible. De terra en Santiago creo que só está o Fíjate, o do que o Fato, Abanqueiro non sigue. Bueno, supoño que cambia. No, pero este é de Pero o Abanqueiro é da zona de Boiro. É de Boiro. Claro, sí, claro. pero hai moitos anos, eh. Sí, sí, supoño Sí, que- ó, por eso eu fun pregunto. cando era eu cadete xogar alí. E nós por aí tamén, Era, cadetes, era como Sí, xogar creo na que praia. foi, de feito, creo En que cadetes. foi, sí. Pasamos a un grupo moi interesante, eh? Un grupo con pique e rivalidade non vale furar. No, non te crees. Non. Bieito non simpatiza moito É verdad. co Sporting Que conste Estrada. que son socio. Fíxome Do socio. Sporting Estrada? Sí. Hai que apoiar. Teño un amigo que xoga aí e fíxome socio. Ah, Manu Fuentes. Tamén é colega meu, pero non, Martín Riveira. Ajá. Este fin de semana vereino. Vale. Xogan- Ah, é verdad, claro, que xogan entre eles. O Pino, Donde é? o Pino Sporting Estrada. Xogamos nós na Ah, casa. xogades vos contra eles, vos na Sí, casa. sí. Moi ben. Vennos o Coco. Ven o líder da categoría que xusto gañoulle ao Recesende 9-0 e que non perde ningún partido. E por que é líder? Porque se aproveitou de que o Cire de Melide empatara co Campo Rapado, que non levaba ningún punto. É increíble, eh. Pinchazo histórico, eh. Foi Sí que é un increíble histórico, porque inesperado, sei que o campo estaba era feo, o Da sea, igual, da igual. o ano pasado estiveron tanto O campo é complicado, o campo fai mal tempo ese campo. O Recesende e o Campo Rapado o ano pasado estaban na miña liga, na do Santiso. Bueno, Os números do Cire Melide eran unha barbarie, eh? Como o viñan, Sporting, sí. Sí, viñan con 3 goles en contra, creo que. cerca de 30 e pico a favor, e é un pinchazo que non esperaba ninguén. E a min cando mo dixeron, collín o móvil, mirei porque non me creía. Sí. É onde se perden as ligas, eh, Totalmente, nestes comentábamolo que neses partidos é onde perder a liga. Sí, aparte neste grupo está o Sporting, está o Cirmelide, está o Cacheiras, está o Dubra B, que van, vamos, un ritmo de puntuación os catro Sí. altísimo. E desde logo o campo rapado non creo que pinche. No, porque leva un punto, era o Recesén de tres. A verdade é que xogaron contra os máis pobres. Sí. O Cire pode ser o Robin Hood da categoría. Como co Robin Hood? Sí, porque lle rouba puntos aos ricos pa darlle aos pobres. Non o vexo. Pasamos ao goleador, que é O colega noso. Pichichi é o furón de Melide con Aí. 9 goles en 11 partidos, David Pereiro. Un histórico, eh. Baixouse Sí. da terceira ref para xogar no Cire de Melide. Está anotando De que goles. pola casa. O furón de Melide, eh. Aí o tes. Ojalá faga, bueno, faga non, siga o nivel no que está. Está escandaloso, eh. Sí, é que non é a súa liga, é que xa o ano que vén, home, a min gustaríame que seguira en Melide, pero xa por el, porque é amigo meu, noso, que marche pa onde ten que marchar. Sí, ademais está como un touro, eh. En plan, Está fuerte, eh. Sí, púxose petao no Fuertecito. gimnasio, sabes? Sí. Tivo unha lesión horrible e aproveitouna para poñerse físicamente como un animal. Non tivo sorte no Arzúa. No Arzúa sen Lucas Antañón. Sí, Baleato non confiou nel e bueno, ahora Aí está volvendo a disfrutar do fútbol, que é o Que é importante. Claro, exacto. É o que realmente importa. E furando redes como un Como un animal. E logo pasamos a Lugo Norte co Iberia, líder con 27 puntos, seguido do Folgueiro con 24. En descenso, Muimenta con 6 puntos e o Cospeito con 1. Cospeito nunca foron moi de fútbol, la verdad. Pichichi, Óscar López do Río Torto con 10 goles en 11 partidos. Pero porque que lle pasa a Cospeito? En Cospeito hai moita feira de tractores e cousas Sí, desas. Eu Cospeito, gandaría, Sí. agricultura, eso Seu alcalde van a muerte. Seu alcalde Armando Hostia. Gestoso. Creo, no me acordo do apelido, pero bo No, no, Cospeito unha zona moi boa para ir de feira por tractores, É que eh. aquí tedes a un tipo que ten contactos nas Sí, alcaldías na terra provincia, chá. da provincia de Lugo, sí. Home, na terra chá terá que telos. Home, no. Digo eu. A terra chá, flipas. Home, curraches alí, no? E logo tiramos a Lugo Sur, xa me quedei esto máis cerca. Líder o Ferreira con 26 puntos, seguido do Becerreá 24 e o San Roque 23. Quiroga e Chantada B en descenso con 5 e 6 puntos. E o Pichichi é Rafael Vázquez do Ferreira con 8 goles en 11 partidos. De aquí, destacar dúas cousiñas. Da miña zona, o Paradela, que está peleando por eses postos de playoff, e o Páramo, que o temos aí en metade de tabla. Moi ben. Por aí está. O Quiroga podería facer unha fichaxe. E hai un medio punta habilidoso, Nando Río, chámase. Ai, sí. Era bon, eh? Sí, é un chaval de Melide que curra nas ambulancias en Quiroga. Ah. E ten unha boa zurda. Metía uns caños que Sí, era bon, era bon. Ti coñeces No, a ao mellor Nando? xa está, non sei. A Nando? Oh, Nando. Sí. Hostia, que non contaba que... Veña, veña. Non contaba, non contaba. Con el nas ambulancias, pois flipas. Veña, seguimos que isto... E logo tiramos xa a zona pontevedresa coa Liga de Pontevedra, na que o líder é o Bueu con 28 puntos, seguido do Xuven Sanxenxo con 23. Zacande, Ponte Caldelas e A Lama en promoción e en descenso están o Sampaio, o Cerponzóns e o Romai. Pichichi Diego Martínez do Bueu con 7 tantos en 9 partidos. Ajá, moi ben. E acabamos con Vigo, Vamos aí. onde o Candeán é líder con 25 puntos, seguido de Colegio Hogar con 22. Caselas, Tebra e Mondariz están por detrás e en descenso están Oiense, Vincios e Pontellas. O Pontellas. O Pontellas, Pontellas. O Pontellas está moi jodido. Joder, levan un par de descensos seguidos. Nah, terá que Pontellas, o ano que empezamos non vale furar, Sí, acórdome que estaba foi en un ano terceira. que estaba en terceira e foron un ano nefasto, Pero verdad? Que serán baixaron. Sí, pode ser, sí, porque sí. baixaron a primeira, non sei se a segunda Sí, aparte tamén. era de zona de Vigo, claro. Sí, pero Pontellas, No, sí. Pontellas ao final é unha parroquia pequena de Vigo. Sí, pero é un equipo bastante histórico. Sí, Eu de sí. toda a vida de preferente de xogar cos Estradense no grupo sur e tal. Sí. E o Pichichi da Liga Viguesa é Raúl Alonso con 10 goles en 9 partidos. Sí señor, pois un gran repaso, Eros, a verdad, traballache. Un día máis, como sempre. Queda da terceira. Sí, así Quero facer unha reflexión así dá gusto. rápida. Sí. Eu ahora que, bueno, despois de facer un repaso por toda Galicia, non? Quería preguntarvos se hai algunha zona en Galicia en especial no que vedes que hai máis nivel Sí. que noutro. Eu o que falábamos, eu na Costa, creo. Verdad? Na Costa máis nivel. Eu creo que sí. Eu Eu A creo Liga da Costa. No, eu non digo a Liga da Costa, eu digo que No, a eu digo zona na de Costa. Coruña, a zona de Sí. Pontevedra, Sí, son as quitando a mellores. zona de Lugo, eu creo que en Coruña e Pontevedra é donde máis nivel hai. Sí. Eu diría a zona da, o sea, na costa, porque ti podes mirar preferente, Pero a Mariña terceira, tamén, tal. entón. Metemos a Mariña nese... Eu non. Eu No. metería a costa, eso, Unión, Puebla, Noia, Boiro, esa zona toda. Eu creo que esa zona é a Ademais máis viven o potente fútbol, de fútbol. viven eu moito creo que é a o máis fútbol. potente. A min, Eso mola. por nivel, estou con vos. Eu creo que máis hacia a zona de Pontevedra que hacia de Coruña, pero a mellor liga pa min de todas é a da Costa. O sea, ahora ca carreira temos un amigo de Vimianzo, Ramiro, que suélenos falar dela e tal, e tamén por miña moza, e coméntanme e tal, e eu flipo, o sea, realmente paréceme que todos os partidos son un derbi, todos os partidos se Sí. viven, os campos cheos, eu creo que é, sinceramente, hai moito, eu creo que hai moito, eso, moita Fanatismo. pasión polo fútbol. O que pasa é que claro, a ver, despois en Vigo, na Coruña hai moitísima xente que xoga ao fútbol, Efectivamente. hai tamén moito nivel, claro. Ourense quizáis está un pouco rezagado nese sentido, como vedes? Bueno, É que non o a baixa controlo moito. limia ten Claro, talento, eh. non o controlo moito. Eu veixo diferencias grandes entre Lugo Ourense, Coruña e Pontevedra. En Lugo tamén hai algún equipo. Pois cada Lugo Ourense tirou sempre máis o baloncesto, mellor, non? Non sei, non En sei. Lugo, sí. Tamén é En Lugo, certo que hai pero- menos, é o que dis, hai menos xente e é máis complicado. Claro. Pero bueno, Se fixéramos un non vale votar, moito sería a zona de Lugo. Cando digo zona de Pontevedra refírome á contorna de Vigo, non a provincia. Xa, sí. Sí, entendo. Pois aí deixamos entón a segunda e pechamos aquí o programa que levaremos bastante Pablo, tempo. Nada, sí. Mandade aí un saúdo á xente que nos sigan e esas movidas. Pois eso, seguídenos nas redes sociales, en YouTube, en Spotify, menos na calle, que é o máis importante. Tampouco pasa nada. Bueno, clubes afeccionados, si queredes mandarnos camisetas, bufandas e artículos de diferente grado. Diñeiro tamén, cartos. Diñeiro, Sobre todo diñeiro. sobre todo diñeiro, pero Nah. a seguir adornando isto, A verdad. todo o que queirades, pouco máis. Estamos moi contentos co feedback da xente, con Sí, como están indo as cousas, a verdad, é unha maravilla. Poñédenos ideas de invitados, porque así tamén sí. Traballamos menos a cabeza. Claro, ten que ser unha cousa interactiva máis que nada para que o público traballe máis e nós menos. É que nos sigan dando un pouco de caña de Sí. vez en cando. Sí, gústanos que nos chaméis turcos. Tamén, sí, que nos poñan cosas positivas, pero tamén así de vez en cando. Sí, hai que dar un pau. Aí está, que nós tamén pegamos paus. Así que nada, É dabondo, eh. Como sempre, gracias por estar aí, furiños, e vémonos no siguiente NVF Podcast, onde seguiremos falando do fútbol Que máis? máis nos gusta.